Bos días, señoras e señores diputados, señor secretario, señora interventora, funcionarios, medios de comunicación, público que nos acompaña. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de decembro de 2021 e antes de dar comenzo á sesión propiamente dita, ven vostedes que hai un compañeiro diputado que está telemáticamente porque non sabe moi ben se é outra cousa distinta, pero ten un catarriño e por precaución pois fai ben estar onde está. Así que saudamos tamén ao señor Poi, que se atopa na súa casa por días. E, debido a eso, o que vamos a facer para evitar que haya dous tipos de voto, vamos a votar a man alzada e ya está. Como ele non pode votar telemáticamente, pois votamos todos a man alzada e xa está. Bueno, pois damos comenzo entonces co primeiro dos puntos da hora do día, que é a lectura e a aprobación se procede da acta da sesión anterior, celebrada o día 30 de novembro de 2021. Algúnha cuestión á acta? Votamos entonces. Votos a favor? Unanimidad. Gracias. Por unanimidad. Pasamos ao punto 2, que é a proposta de aprobación se procede das bases do Plan Provincial Único de Cooperación cos Concellos para o ano 2022 e tamén os anexos ao efecto. Para expoñer o Plan Único correspondente a este ano, ten a palabra a dona Pilar García Porto. Moi bo día a todas e a todos. Moitas gracias, señor presidente. Boas festas de Nadal. Como saben, a aprobación do Plan Único, neste caso das bases do Plan Único para o vindeiro ano, é unha boa nova para os 67 concellos da provincia de Lugo e, polo tanto, tamén para todos os veciños e veciñas desta provincia. Este é un compromiso que ven adquirido por este goberno provincial na súa opción de facer a máxima cooperación cos concellos, intentando cada ano incorporar melloras na medida do posible a este Plan Único. Melloras que están diseñadas para facilitar aos concellos a planificación e a xestión destes investimentos tan importantes para os seus veciños e veciñas, de tal xeito que estes fondos sirvan do mellor xeito posible a súa planificación. Esta máxima de cooperación cos concellos combínase tamén coa obriga de mellorar na xestión dos fondos públicos da Deputación de Lugo, realizando cada ano unha xestión máis eficiente. Xa son varios os anos consecutivos nos que, dende o Executivo Provincial, sacamos adiante este importante programa de investimentos no exercicio anterior ao seu período de vixencia. Isto permite ás entidades locais, a todos os concellos, planificar as accións que van a desenvolver a nivel municipal con maior antelación e tamén poder traballar con máis previsión en tempo e forma para aproveitar e sacar un mellor proveito destes fondos. Como novidade, este ano, e para facilitar precisamente a tramitación administrativa, algo que consideramos moi importante, sobre todo para aqueles concellos máis pequenos e que, polo tanto, teñen menos capacidade de persoal técnico, establécese este ano, e como novidade, que só deberán enviar a documentación que acredite e xustifique debidamente as actuacións realizadas, eliminando trámites intermedios. É dicir, falamos dun único prazo, durante todo o ano poderán licitar, contratar, executar e únicamente terán que presentar a documentación ante a Deputación de Lugo unha vez que teñan rematadas as obras con toda a documentación de xustificación pertinente. Eso sí, no prazo que ven estipulado nas bases. E isto ven a sumarse a outras medidas que se viñeron traendo xa a cabo nos últimos anos, como foi o incremento do Plan Único, ata acadar eses 21,5 millóns de euros para todos os concellos desta provincia que se manteñen este ano, reforzando así este instrumento de cooperación cos concellos, co que conta esta Deputación, e isto é especialmente importante nos anos que estamos vivindo
de pandemia, que se ven a sumar tamén a esa importante medida para os concellos, que foi a de abrir unha liña para que poidan ofrecer apoio ao sector servicios, hostelería, turismo e comercio, que tamén se mantén. Outras decisións de calado que tamén axudaron na mellora deste plan único foi poder imputar con cargo a estes fondos os gastos dende o día 1 de xaneiro do ano de vixencia do plan único, é dicir, neste caso, dende o día 1 de xaneiro do 2022. Polo tanto, estas melloras, xunto coa reducción de trámites que se fai nesta anualidade, mellora, simplifica para todos os concellos a tramitación do plan único. Polo demais, mantén a esencia de anualidades anteriores, a esencia na distribución dos fondos en función de criterios públicos e obxectivos, tales como a poboación, a superficie, a dispersión territorial ou a taxa de envellecemento. E tamén, como en anos anteriores, fíxase un máximo de 500.000 euros para os concellos que teñen máis habitantes e un mínimo de 200.000 euros para aqueles que teñen menos habitantes. É dicir, reparto de fondos públicos con criterios obxectivos, unha práctica a que nós desexamos se sumen outras administracións públicas, tomen exemplo do que se está facendo dende esta e outras deputacións a nivel galego, para que unha práctica que, como dicimos, é desexable para poñer en marcha dende calquera administración e que se bota en falta nalgúna administración pública, e que creemos que a aplicación de fondos con este tipo de criterios, con repartos obxectivos, redunda, o igual que acontece co plan único, na cohesión social, no equilibrio territorial que tanto demandamos e creo que todos estamos convencidos de que necesitamos nesta provincia. E isto, na primeira intervención, é todo canto lles teño que dicir. Moitas gracias. Moitas gracias, dona Pilar. Ten agora polo Grupo Provincial do Partido Popular a palabra don Javier Castiñeira. Gracias, señor presidente. Tamén felices festas a todos os compañeros da corporación, a todos os empleados da Diputación e tamén, por suposto, a todos os ouvintes e veciños da provincia. O mes pasado aprobaban vostedes un orzamento, presumían de que era o orzamento máis caro dos últimos anos e falaban de que subía o 8%, o sea, prácticamente 7,7 millóns de euros. Falaba tamén a compañeira Mayra García de 4 piares fundamentais dese orzamento e un deses piares era a cooperación, falando pois dun máximo expoñente, nese caso que é o plan único que vimos aprobar ou pretenden aprobar no día de hoxe con 21,5 millóns de euros. Pero a nosa pregunta é moi sinxela. Sendo un piar tan importante para o Goberno da Diputación, e que nós creemos que é así, que é certo, non? A cooperación cos concellos, unha das maiores condicións que debe facer unha Diputación, non? Especialmente cos pequenos. Por que vostedes non son capaces de subir o mesmo que subeu o orzamento, un 8%? Xa non decimos o 25%, que é o que vostedes mesmos prometeron, senón un 8%. Por que conxelan vostedes o plan único? É unha absoluta contradición. Un piar tan importante, suben os orzamentos, pero conxelan ese plan único. No que o obxectivo, como ben dice vostede, pois son as infraestructuras, basicamente, non, a parte de axudar a outros servicios, pero as infraestructuras son importantes, de feito ponen un 50% do plan debe ser en infraestructuras das cales, un 60% dese 50%, é dicir, un 30% de todo o plan, debe ser en estradas. Todo o mundo sabe cal son os problemas que temos a día de hoxe na construción. Bueno, todo o mundo sabe, probablemente o Partido Popular si o sepa, porque se encargou precisamente de preguntarlle aos entes que están neste asunto. A Asociación de Construtores de Lugo, visitamos unha planta de produción de aglomerado asfáltico, sabemos perfectamente que subiron os costes un 25% na construción. O betún subeu 3 veces o seu valor, a enerxía subeu un 30%, o gasoil un 25%.
Os que estades aquí, a maior parte, pois sodes alcaldes ou formades parte dun equipo de goberno e sabedes o importante que son as infraestructuras para os concellos. Evidentemente, coa súa disposición, conxelando o plan único, facendo exactamente igual que o ano 2021, cando había unhas conxeturas completamente diferentes ao día de hoxe. Estamos con unha inflación do 5,5%, os produtos da construción son moito máis caros e, polo tanto, ao conxelar o que vai a pasar, que vamos a facer moita menos obra, que é o que non queremos, pois, a gran maioría dos que estamos aquí. Vai a ser un plan único reducido tranquilamente un 25%. Que nos dicen na construción? Que están os precios altos e que probablemente cos precios que temos catalogados a día de hoxe seguramente queden moitos concursos desiertos, o cal pode ser un problema importante. Por lo tanto, non é que se esteña conxelando o plan único, é que se está devaluando o plan único. Con esta inflación, con estes precios, co mismo importe que no ano 2021 estamos perdendo poder adquisitivo os concellos e necesitamos poder adquisitivo para afrontar un tempo tan importante como é o tempo da recuperación, como vostedes ben din. Por lo tanto, temos que recoñecer que nos equivocamos falando de conxelación. É un tema moito máis grave. Están vostedes devaluando o plan único. E, por suposto, que o Partido Popular non chamen para devaluar o plan único. Nós fomos os artífices, e ben nos saben, cando vostedes tiñan problemas do plan único no ano 2017, e pedimos máis apoio precisamente aos entes locais, e por iso creamos o plan único e o plan de estradas. Claro, tuvo que desaparecer do goberno o BNG precisamente para que houvese plan único, porque a vostedes, señores do BNG, interesalles moito máis que non haxa plan único. De feito, seguramente, señor, unha das peticións que lle fan ao señor Tomé. Mire, nosotros gobernamos en 4 concellos. Estamos moi cómodos como estamos repartindo discrecionalmente na xunta de goberno. Que facemos? Pois mira, pois 4 concellos neste ano do BNG repartiron 1.650.000 euros. Para os 32 do Partido Popular, 50.000. Entón, vostedes están encantados de repartir desa maneira. Que pasa? Que vostedes non andan dicindo por aí sempre que non lles gusta a Diputación de Lugo e que a suprimirían. Bueno, está aquí a concejala de Ribadeo. Imagínese a Ribadeo que lle quitamos a Diputación de Lugo, seguramente non esteña moi contento. Por lo tanto, o Partido Popular vais a ter un plan único totalmente insuficiente, non se adapta aos días, non se adapta á situación económica do país, é un plan único que, dende logo, se ve devaluado precisamente por esa situación económica. O plan único, cando menos, debe subir o mesmo que sube o orzamento. Se o orzamento subeu o 8%, pois é moi lógico que suba o plan único ese 8%. Xa non digamos, e volvo a repetir, e sei que non lles gusta, o 25% que anunciou a señora Ferreiro no seu momento, pero, bueno, vostedes prefieren deixar as propostas que fan inicialmente e deixar a súa capacidade ideolóxica para repartir ben ao seu gusto. Moitas gracias, presidente. Gracias. Ben, ten agora polo BNG a palabra don Fran Castro. Ben, moi bo día a todas e todos. Eu tamén unirme nese desexo de que pasemos todos unhas boas festas e que este novo ano que veña que sexa mellor que o que pasou e que a pouco que mellore, pois creo que cumplirá as expectativas de mellorar. Ben, xa entrando no tema do plan único, bueno, o exercicio de demagoxia que ten que facer o señor Castiñeira cada vez que fala do plan único, home, é complexo, entendo, Entendo que ten que ler o argumentario do Partido Popular, seguir na línea de imos atacar o BNG que están facendo ben as cousas, pero claro, que nos veña dando lecciones de como repartir con criterios obxectivos. Un partido que alá onde goberna non ten nada parecido ao plan único, ben sexa na Diputación de Ourense ou na Xunta de Galiza, pois home, pois a demagoxia eu creo que calquer veciño que nos este escoitando pois que pode comprender. Despois, por enésima vez, se arrogan a paternidade do plan único en Lugo. Home, non nos faga reír.
non nos faga rei, pero xa lle temos explicado. Hai 4 diputacións en todo o país. 3 gobernadas por o Bloque Nacionalista Galego e o PSOE. Nesas 3, plan único, plan concellos, como se queira chamar, a mesma forma. Curiosamente, na que vostedes gobernan, non o hai. Home, pois se falamos de paternidades, eu creo que isto hasta o público de Vargas Llosa non pode comprender quen está a favor dos plan únicos e quen non, porque é o obxectivo. E xa non digamos a forma de repartir os fondos da Xunta de Galicia. Por lo tanto, eu non sei, ao mellor lle temos que pedir á compañeira Olalla que prepare un tutorial de reparto de fondos obxectivos para dumis do PP, porque ao mellor así lles queda máis claro, pero, home, eu creo que vostede, cando leo, non sei se lle está costando, está dicindo, a ver como defendo isto, sabendo que nós facemos todo o contrario. Eu supoño que vostede está pensando eso cando nos di estas cousas. Porque aquí o que se fixo é manter o compromiso de implantar o plan único, milloralo, é unha boa nova que veña neste pleno. Eu creo que xa o ano pasado fixemos os deberes de traelo no último pleno do ano e todos os que somos deputados e nos conocemos, os alcaldes e os gobernos preguntábanos se íbamos manter outra vez a aprobación ao inicio de ano. Simplificamos a tramitación, que era outra preocupación que teñen todos os concellos e que, ademais, con a dificultade que hai que facelo mantendo as normas, pois é un esforzo importante que fixeron os técnicos desta casa para ir dando pasos hacia simplificar. Por lo tanto, que se fai un traballo para repartir de maneira obxectiva os fondos da Diputación. E vostede, claro, cando dá esos datos, olvídase do diñeiro que reciben os concellos que goberna o Partido Popular con o plan único, porque creo que non os deu. E tamén das inversións que se fan en outras áreas, dos fondos que reciben todas as asociacións deportivas, culturais, de veciños, de forma obxectiva. Por lo tanto, fixo un exercicio de demagoxia extrema e non sei se creen que eso lles vai ter rentabilidade, pero nós sinceramente creemos que nós estamos moi contentos de haber feito os deberes e ademais de manter a nosa palabra, porque se vostede leu o acordo que temos, falamos de subir un 25% os fondos do plan único si a Xunta acolle as competencias propias que ten. Claro, Vostedes queren que nos cuidemos os maiores da provincia cando é unha competencia exclusiva da Xunta, queren que cuidemos o patrimonio desta provincia cando é unha competencia exclusiva da Xunta, e máis, e máis, e máis. E cada vez traen mociones para encargarnos máis. E que subamos o plan único. E a Xunta que siga repartindo con criterios a dedo e a Diputación que se encargue de todo o que non fai a Xunta. Se vostedes collan as residencias de maiores, verán como sube de maneira moi notable o plan único e cumplimos o que prometimos que foi eso. Por lo tanto, eu creo que deberían cambiar de estrategias e senón sigan por aí. Sigan presumindo que o que hai que facer nas institucións é o que fai o BNG e nós así estamos contentos. Por lo tanto, señor Castiñeira, eu daríalle unha volta ás súas intervencións, porque defender o que fan o Bloque e o PSOE nas diputacións contrapoñendo co que fai o PP, pois eso deberíamoslo facer nós e non o Grupo Popular. Grazas, señor presidente. Moitas gracias, señor Castro. Segundo turno para doña Pilar. Señor Castiñeira, a verdade é que non lle coñecía eu esta faceta de delegado da patronal da construción. En lugar de exercer como representante dos veciños e veciñas desta provincia, dedicoulle máis tempo ás empresas que ao propio plan único, ou a falar do orzamento do plan único. É sorprendente, a menos que vostede responda a outro tipo de intereses. Voulle dicir unha cousa tamén. As baixas que se están producindo nas licitacións son as que dan testimonio firme de que as empresas siguen tendo marxe. Senón, non habería baixas. Polo menos, debería de ter un pouco máis de respeto vostede hacia o mundo empresarial e non vir cunha actitude tan demagóxica a este pleno exercendo no seu nome. Formulaba vostede unha pregunta, que por que non se sube o plan único? Plan único non se sube porque a Xunta de Galicia non exerce as competencias que lle son propias segundo o Estatuto de Autonomía, señor Castiñeira. Se a Xunta de Galicia estivera atendendo nas condicións que está facendo esta Administración aos maiores desta provincia,
Teña vostede seguro de que nós poderíamos subir o plan único e mesmo poderíamos facer máis inversións. O que pasa que nos parece que o modelo de residencias que se está poñendo en marcha é de gran proveito non só para os maiores, senón para o resto de poboación, porque estamos conseguindo fixar poboación no rural e mellorar a calidade do traballo nese eido. Polo tanto, a resposta é clara. Se a Xunta de Galicia asumira a totalidade das súas competencias, disporíamos de máis fondos para o plan único. Se a Xunta de Galicia transferira fondos europeos ou mesmo fondos que recibe do Estado ás administracións locais, véxase Deputacións e Concellos, a Deputación de Lugo tamén podería estar incrementando o plan único e facendo moitas máis inversións nesta provincia. Mire, este dato xa llo demos máis veces, pero a Xunta de Galicia foi quen de devolver a Europa 1.400 millóns de euros, o 51% das inversións para os anos 14-20, antes de poñelos a disposición da Administración local, que estou segura daríamos boa conta deses 1.400 millóns de euros que a Xunta de Galicia ven de perder. E polo que di tamén vostede, en referencia ás convocatorias, vanlle sendo horas a Xunta de Galicia non só de que dispoña dun plan único como da Deputación de Lugo ou cunhas condicións semellantes, senón que abandone a nocturnidade e a alevosía nas convocatorias de axudas públicas para a administración local. Esas subvencións nas que se abre o plazo ás 12 da noite, remata ás 12:05 e, curiosamente, o 90% dos concellos ou máis que son capaces de clicar no enter a tempo son do Partido Popular. Tal vez teñan algún tipo de aviso para que estén co dedo sobre a tecla do enter, señor Castiñeira. Esa é a súa política. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. E xa que se dirixía a él, segundo turno para o señor Castiñeira. Gracias, presidente. Mire, cando nós defendemos a suba do plan único, defendémola precisamente para beneficiar aos concellos, especialmente aos máis pequenos e, por suposto, para beneficiar aos 330.000 lucenses que teñen ese plan único casi como unha das súas grandes vías para poder facer infraestructuras. Se os precios suben e se vai a poder facer moita menos obra, vostede non sei se recoñece eso, que estamos nun momento de precios altos e que van condicionar os proxectos, pois, bueno, viva no seu mundo de Yupi e entenda que non pasa nada. Pero os que están contratando a día de hoxe nos concellos saben perfectamente que isto vai influir. E, además, vai influir durante moito máis tempo do que pensan vostedes. Falan ambos os dous de reparto obxectivo. Dice a señora García precisamente que é unha práctica que piden vostedes para outras administracións. Mire, eu casi o diría mellor. Eu pido para outro ámbito deste goberno. En vez de estar aquí na corporación municipal, lévenos vostedes á xunta de goberno. Mire, o ano pasado, dos 33 convenios, 21 foron para concellos do Partido Socialista, 10 para os 4 do BNG e un para o PSOE, para o Partido Popular. Este ano incrementase ainda moitísimo máis. 40 convenios, 22 para concellos do Partido Socialista con 2,5 millóns de euros, 17 para os 4 concellos do BNG, 1,650,000, e un para os 32 do Partido Popular. Ese é o reparto que a vostedes lle tocan. O Partido Popular tocou un de 50,000, 30 veces menos que calquera concello dos do BNG. Ese é o que vostedes dicen, agora venen aquí a falar de Ourense. Espero que na moción de pesca non falen de Ourense. Aí eu creo que vai a ser difícil que esteña Ourense por encima noso, pero si é ben certo que vostedes non son ningún exemplo de reparto obxectivo. Era o momento de subir o plan único. Xa non, repito, o 25% que vostedes mesmos aquí prometeron. Subir ese 8% que subeu o orzamento. Por que sube o orzamento e non sube o plan único? Porque queren eses 7,7 millóns de euros para vostedes, para non repartir xustamente. E, señores do BNG, a historia é así, está escrita.
Vostedes estaban fora do goberno cando se fixo o plan único. E foi por algo, precisamente, unha porque estaba aquí o Partido Popular e pideu precisamente ese plan único en plan de estradas, e segundo, porque, bueno, pois nunca conseguiron sacarlle nada ao Partido Socialista. E, ademais, pois están moi cómodos con Gracias. esos. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Efrén, segundo turno. Ben, pois eu creo que o que ten todos os veciños e veciñas da provincia claro que o que garantiza que desapareza o plan único da Diputación de Lugo é que en algún momento se dera un volco electoral e o Partido Popular volvera a ter a presidencia desta Diputación. Porque eso, si pasara, o día seguinte non é que se congelara, como di vostede, o plan único. O día seguinte desaparecería. Eso está garantizado. E está garantizado porque vostedes alá onde fan a súa política, que é non repartir os fondos de forma obxectiva. E xa lle expliquei. Eu xa sei que lles é incómodo que lles falen da Diputación de Ourense. Como non lles vai ser incómodo? Pero é vosa, é súa. Non? Xa sei que non lles gusta. Xa sei que non lles gusta. E que non lles gusta que falemos de como reparte os fondos a Xunta de Galiza. Despois, na proposta do goberno, veremos. Veremos datos tamén de como actúa a Xunta de Galiza. Por lo tanto, máis alá das paternidades e da propaganda que cada un queira facer, tal e como fala, pareceu de entender que o BNG non estaba no goberno no mandato pasado, pero que vostedes sí, cando entrou o plan único. É o que quixo decir, porque tal e como falou, vostedes estaban no goberno. Cando entrou o plan único, vostedes estaban no goberno, di. Bueno, pois eso é unha noticia que non sabían os lucenses. Entonces, como gobernaban, non? Home, eu creo que hai que ser máis serios nas afirmacións que se fan. Eu creo que a día de hoxe todo o mundo sabe cal é a marca de cada organización. A marca do Partido Popular é repartir a dedo e fai no lado onde está. E a nosa é o plan único. E seguímoslo defendendo e seguímoslo implantando. E millorando. E millorando. E, ademais, mira, fala de que lle vai costar aos concellos a inflación e tal, que daría para un debate a inflación de sobre que modelo económico defenden vostedes e por que se produce esta inflación. Pero, mire, nas axudas que dá a Xunta aos concellos non poden reinvertir os restos cando hai baixas na licitación. E aquí sí, e aquí sí. Entón, vostedes sí que lastran os concellos, porque ao mellor lle dan 300.000 euros, a obra salen 200.000 e esos 100.000 perde o seu concello. Aquí pódense reinvertir. Por lo tanto, esas cousas que di que lastramos os concellos, mire, non se creen nin os seus alcaldes. Porque moitos dos seus alcaldes, sobre todo aqueles que non teñen poder para cando vostedes gobernan decidir a onde van ir os diñeiros, prefieren o noso modelo, porque está claro que están a gustos con o plan único. E é o que lle decía no principio desta segunda intervención. O que ten todo o mundo claro, calquer veciña desta provincia, é que se vostedes chegaran ao goberno desta Diputación, o día seguinte desaparecía o plan único da Diputación de Lugo. Moitas gracias, señor Castro. Xa para rematar o debate, ten un turno de peche dona Pilar García Porto. Señor Castiñeira, vostede traicionou no subconsciente nesta segunda intervención, porque dixo claramente, recoñeceu que o único instrumento válido para licitar obras nos concellos e do que se tiñan que valer e que por iso era tan importante era o plan único da Diputación. Así o dixo, e así estará recollido, señor Castiñeira. Polo tanto, báixese do burro no que ven cabalgando dende que chegou a ser voceiro nesta Cámara e faga o favor de respetar os acordos deste pleno. Ademais, voulle dicir unha cousa. Mire, voto de menos, de verdad, que voto de menos a señora Candia, porque polo menos era traballadora, cousa que vostede non é. Vimos de aprobar un orzamento. Cantas alegacións presentou o Partido Popular para dicir de onde se baixan fondos e se suben para incrementar o plan único, señor Castiñeira? Por que non fixo vostede eses deberes? Porque non lle convén. Ven aquí a facer demagoxia e a intentar atribuirse unha máquina permanente de fabricar cartos na Deputación de Lugo que non existe, señor Castiñeira. Polo tanto, señamos rigorosos, e eu quédome con esa palabra, que o único instrumento verdadeiramente importante para os concellos para licitar obra pública é o plan único desta institución. Moitas gracias, señora Porto. Moitas gracias. Moi ben, vamos a meter a votación o plan único, como digo, a man alzada, así que votamos. Votos a favor
das bases do Plan Único de Cooperación cos Concellos para 2022. 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobadas as bases do Plan Único para o próximo ano. Pasamos ao punto número 3, que é unha proposta relativa á solicitude de cesión gratuita de titularidade de varias parcelas provinciais a favor do Concello de Trabada. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno correspondiente al día 23 de diciembre y el dictamen es favorable a la propuesta de la Presidencia que se eleva al Pleno para su aprobación si procede. Gracias, señora secretaria. Para expoñer a iniciativa, esta proposta, ten a palabra a doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señoras e señores deputados, medios de comunicación e público que nos acompaña. En primeiro lugar, pois unirme tamén a eses desexos de que todos pasen unhas felices festas e que o próximo ano pois vayamos camiñando para superar esta pandemia e volver á normalidade. O que se trae con esta proposta é precisamente o acordo de cesión da titularidade de 6 parcelas provinciais de solo rústico que están situadas a carón do núcleo de Trabada coa finalidade de desenvolver un polígono industrial ou agroforestal no Concello de Trabada que eu presido. Trátase de unha superficie de 68.392 metros cadrados. O expediente está completo, conta cos informes favorables tanto de Secretaría como de intervención e a cesión establece pois os fins para os cales que se outorgan, que deben cumprirse nun prazo máximo de 5 anos, debendo manterse o seu destino durante os 30 anos seguintes. Dende o Concello parécenos fundamental dispoñer destes terreos para contribuir precisamente a acadar os obxectivos que se promoven a través do programa da Axenda 2030, en particular o obxectivo 9, que é relativo pois á construción de infraestructuras resilientes, promoción da industrialización sostible e o fomento da innovación, que moitas veces pois veñen acompañados tamén de fondos europeos. De feito, pois no Concello de Trabada vimos de solicitar en outubro unhas axudas aos fondos Next Generation de comercio que foron convocadas polo Estado precisamente para concellos de menos de 5.000 habitantes a través do programa de apoio ao comercio en zonas rurais dentro dese plan de recuperación, transformación e resiliencia financiado, como decía, con cargo a fondos Next Generation. Tamén concurrimos a outras axudas que tamén son financiadas a través de fondos europeos e convocadas pola Xunta de Galicia, xa que, como saben, pois unha boa parte do diñeiro que se ingresa de fondos europeos no Estado é cedido ás comunidades autónomas e son elas precisamente as que sacan as convocatorias de axudas directas aos concellos, non? Polo tanto, o que se trata, e como se pode evidenciar, é que efectivamente hai moitísimas máis axudas dirixidas aos concellos, e máis se cabe agora aos concellos de menos de 5.000 habitantes que ás diputacións, e dende o Concello pois o que queremos é aproveitar eses fondos, eses recursos que chegan de Europa para paliar a crise sanitaria que estamos vivindo e da que aínda pois non nos recuperamos. Como ben saben, en calquera convocatoria que se fai, pois o primeiro que nos solicitan aos concellos é precisamente a disponibilidade dos terreos que teñen que certificar os secretarios e que efectivamente pois co acordo de adoptar esta cesión, pois desa forma podemos facer e acreditar esa disponibilidade dos terreos. Por iso é polo que se trae a aprobación a este pleno esta cesión. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Polo Benega ten a palabra don Efrén. Non é nada que engadir, anunciar o noso voto a favor. Moitas gracias, don Efrén. Por o Grupo Popular, don Javier Castiñeira. Gracias, señor presidente. Ben sabe, como igual que facemos sempre nestes asuntos, nós somos moi dados a respetar a autonomía local, non? E sí que é certo que
todo o que seña bon para a Trabada, pois é bon para nós, é bon para o Partido Popular. Si é ben certo que este é un asunto que vostede non nomeou, pero este é un asunto que ven de Suplusa, ven deses convenios que tiña firmado Suplusa con varios concellos, con moitos concellos da provincia. Eses convenios, según decían vostedes mesmos, caducaron e, polo tanto, pois eses convenios non están hábiles. Nos a dúda que temos é que podan caducar para uns e para outros non. É que, bueno, pois pola porta de atrás vostedes pois queiran discriminar, porque volvemos a falar da discriminación. Todo o que lle vai ben a Trabada, evidentemente, estamos a favor, pero hai outros concellos que se ven afectados por eses convenios que había con Suplusa, con ese diñeiro que quedou tamén de Suplusa para a Diputación de Lugo, e algúns tamén están esperando precisamente para facer un polígono industrial. Sabe vostede perfectamente que Río Torto é un deses casos, ten tamén, como vostede dice, o expediente completo, moito máis antes que o tiña a Fonsagrada, por exemplo, ou moito máis antes e moito máis avanzado que o que ten vostede. E a Fonsagrada falle falta 500, a Río Torto falle falta 500.000 euros e vostedes non son capaces de poñerllos, aínda que seña deses que deixou Suplusa no seu momento, e siguen pois cuestionando o futuro de Río Torto. E na súa situación pois están tamén os concellos de Baralla, están os concellos de Triacastela, que tamén demandan pois un trato igualitario. Entendemos que esta é unha operación, pois, ou así creemos, ou esperemos que non sexa así, pola porta de atrás, non? Para tratar de sacarse pois de esa caducidade e, por outro lado, pois, bueno, que vostedes o xestionen e despois igual incluso lles cae pois un convenio como lle caeu a Fonsagrada para facer o polígono industrial a conta dos cartos de todos. E, por tanto, que ben vido seña, pero nós o que decimos é que queremos o mismo trato para todos. Por eso nos vamos a abster, porque se vostedes non son capaces de garantizarnos que vai haber o mesmo trato para todos eses concellos que sí tenen convenios e que sí queren gestionar tamén, como a vostede, que tenen todo o mesmo dereito a ter solo industrial, a ter un polígono industrial e forestal, e dotar de oportunidades, porque para iso foi feito Suplusa, precisamente, pero vostedes extinguirono para qué? Para sacar os fondos de Suplusa e despois redirixilos, como decíamos antes, a quen lle interese a vostede, solo a Fonsagrada, solo a Trabada. Aquí hai alcaldes que teñen polígonos industriais que son da Diputación, bueno, pues, pedirán tamén que lles cedan esas parcelas que son da Diputación para despois facer nelas o que les crean, pois unha nave para o Concello ou calquer outro uso, ou, bueno, pois, ou para unha industria que tenen pendiente. Pedimos trato igualitario. Alegrámonos de que Trabada, pois, evidentemente, pois, teña planes de futuro, pero hai que recordar que representamos a todos os concellos. E hai moitos outros concellos que quedaron colgando con eses convenios e que vostedes os deixaron nunha inseguridade xurídica absoluta. Moitos deles presentaron, antes da disolución, precisamente, unha petición de que se conservaran eses convenios. Vostedes falan de que están caducados. Simplemente, queremos o mesmo trato para todos. Esperemos que este seña o camiño para todos, non só para Trabada, sino para todos eses concellos que pidan as parcelas e que se lles dé gratuitamente cos cartos de todos. Moitas gracias. Doña Mayra, segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. Dende logo que o dos convenios non é algo que digamos nós que están caducados. Dicio a Lei 40/2015 aprobada por Rajoy precisamente a través da cal se establece un período máximo para aqueles convenios que teñan un plazo de finalización concreto e para aqueles que non o teñan, como era o caso de Trabada, non sei o de outros concellos que non o tiñan e que se aprobou no 2006, pois quedan extinguidos o 2 de outubro do 2020, non? Pero eu creo que vostede neste caso que se equivoca, no sentido de que, efectivamente, se hai concellos que queren
pois, ver ampliadas as súas zonas industriais, poden facer o mesmo, poden solicitalo e desta forma eles mesmos pois, poder favorecer así, a través de outras convocatorias de axudas, o desenvolvemento ben seña da zona industrial ou de actividades que saben que se poden facer tamén en solo rústico, non? E, de feito, pois, a día de hoxe estánse levando a cabo actuacións no polígono industrial de Cospeito, que hasta onde sei, pois, goberna o Partido Popular. Polo tanto, non sei tampouco de onde ven a inquedanza de por que onde goberna o PSOE e nos olvidamos de que onde goberna o PP e que efectivamente se están realizando actuacións, pois non se comentan. A min parece importante contar con estas parcelas para o Concello, tamén tendo en conta que a Lei de Acompañamento dos Orzamentos da Xunta de Galicia para o 2022 establece que nos concellos nos que non hai planeamento xeral ou nos que contan co plan básico municipal aprobado, que Trabada pois contará seguramente a principios do ano que ven, porque xa nos contestaron da Xunta de Galicia a resolución das alegacións que se presentaron, que precisamente van a poder formular os plans especiais que tiñan por obxecto crear, pois, con destinos a usos industriais, entre outros, non? Eu creo que foron incapaces de ordenar nada no Concello de Trabada. Trátase dun convenio asinado no 2006, pasaron, pois, hasta o 2021, e foron incapaces de facer nada. Polo tanto, non creo que deban agora vir pois, evidenciando o que non é real, no sentido de que se está colaborando con todos os concellos que realmente o necesitan e que se pode dende a Diputación. Río Torto é un caso concreto do que vostede fala, e Río Torto pode facer o que fixemos nós, é dicir, ter a valentía de que efectivamente os nosos veciños esperan respostas que non vale, pois non, é que non podemos. Non, ter a valentía para vamos intentalo e, dende logo, dende o Concello, pois liderar esta iniciativa para así dar resposta ás empresas do Concello, se é así. Polo tanto, eu, desde logo, lamento que se absteñan e que non voten a favor, cando normalmente votan a favor de calquera cesión que piden os concellos e que non seña así no caso de Trabada. Gracias, doña Mayra. Moitas gracias. Ben, segundo turno para don Efrén Castro. Nada, nós como no primeiro non temos nada que engadir, sempre votamos a favor destas cesións e ímolo facer. Moitas gracias. Señor Castiñeira, segundo turno. Nós simplemente queremos equidade na distribución dos fondos da Diputación de Lugo, e simplemente dicirlle unha cousa, non sei por que me parece que vostede van a acabar no mesmo sentido que está Río Torto, pedíndolle os fondos á Diputación de Lugo, que foi quen se comprometeu inicialmente pois a facer ese polígono. O posible é que, bueno, pois teñan cambiando vostedes pois a forma de facelo, o cal, pois, bueno, me parece moi lóxico. Si a forma de facelo é esa, simplemente pedimos o mesmo trato para o resto dos concellos. Río Torto, é igual que Fonsagrada, é igual que Trabada, todos eles necesitan as mesmas oportunidades para garantizar o futuro aos seus veciños. Nada máis. Moitas gracias, señor Castiñeira. Turno de peche, doña Mayra. Moitas gracias, señor presidente. Mire, desde o 2006, a verdade é que hasta os días de hoxe, en 15 anos, pouco ou nada ten que ver as necesidades que poida haber de desenvolvemento nun concello. Sabe perfectamente que varía moitísimo, non? É polo que desde o Concello pois nós queremos aproveitar todos os recursos que chegan. Se a Diputación de Lugo pois destina 10 millóns de euros a residencias, entendemos que ao mellor non se poden destinar tanto diñeiro aos polígonos industriais. É polo que intentamos buscar novas axudas, novos mecanismos que permitan levar a cabo estes proxectos e concurrir a outros fondos dende o Concello e non dende a Diputación. Polo tanto, eu animo a que outros concellos se sumen a esta forma e que tamén soliciten axudas a convocatorias con fondos europeos para así, entre todos, poder
levar a cabo as achegas necesarias para dar resposta ás necesidades das empresas da nosa provincia. Moitas gracias. Gracias, doña Mayra. Pois sometemos a votación o punto número 3, que é a proposta relativa á solicitud da cesión gratuita de titularidade de varias parcelas provinciais a favor do Concello de Trabada. Votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra? Ninguno. Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada esta proposta. Bueno, ahora hai unha serie de puntos correlativos que van do 14 ao 15, que todos versan sobre o mesmo tema, que son adendas aos convenios interadministrativos de centros de atención a persoas maiores en varios concellos. Na comisión informativa xa foron aprobados por unanimidade. Aquí manifestou a vontade de votalos todos xuntos e de non debatir o señor Castiñeira. Consultei tamén coa señora vicepresidenta, tamén lle parece ben, se estamos todos de acordo, e consultado coa señora secretaria, me dice que incluso se facemos constar expresamente o acordo de todos, pois que podemos votar en bloque para non estar votando punto a punto do 4 ao 15. Se lles parece ben, entonces votamos todos xuntos. De acordo? Pois veña, sometemos, señora Porto, se senta un momentiño. Votamos. Votos a favor. Unanimidad. Del punto 4 al 15, inclusive. Do 4 ao 15 inclusive. Quedan, por lo tanto, aprobados todos esos puntos. Pasamos ao punto número 16, que é unha proposta de goberno para reclamar á Xunta de Galicia a elaboración dun plan único para os concellos e as deputacións. Para expoñer a iniciativa ten a palabra a señora Porto. Gracias de novo, señor presidente. Creo que este punto será moito máis proveitoso despois do debate que acabamos de ter sobre o plan único da Deputación de Lugo e despois de que o señor Castiñeira recoñecera que o plan único da Deputación de Lugo é un instrumento útil e válido co que contan os concellos máis pequenos para facer a licitación pública de obras nos seus concellos. Polo tanto, estaría ben tamén que outras administracións, como a Xunta de Galicia, pois accedan a ter planes semellantes. Seguramente, se non todos vostedes, si a maioría, compartirán a infradotación orzamentaria dos concellos, que é unha das grandes materias pendientes do noso sistema democrático. Seguramente, se o plantexamos así, a inmensa maioría de vostedes, refírome aos da bancada de enfrente, estarán de acordo con esta afirmación, porque o cambio de modelo de Estado centralista para dar paso ao actual sistema autonómico non supuxo unha revisión do modelo financiero de xeito que os concellos viran garantidos os fondos precisos para poder desenvolver as tarefas que lles ten atribuído o actual ordenamento constitucional. No caso dos concellos galegos, a vella dependencia de Madrid sustituíuse por un novo centralismo, que é o que xerou a Xunta de Galicia cos gobernos populares ao fronte, un modelo orzamentario desenvolvido polos sucesivos gobernos do PP que vulnera a autonomía municipal por diferentes vías. Primeiramente, infradota as facendas locais. En 12 anos do goberno de Alberto Núñez Feijóo, o Fondo de Cooperación Local non se viu incrementado nin un só euro. Por outra banda, se pon en marcha un mecanismo que perxudica as facendas locais e que pasa polo absentismo da Xunta. A Xunta deixa de asumir competencias que lle son propias, por exemplo, en materia de servicios sociais, sirva como exemplo a necesidade de crear na provincia de Lugo unha rede de residencias que está dando un magnífico resultado, e ao facelo, o deixar de prestar esas competencias, obriga as corporacións locais para destinar parte dos seus fondos a garantir a prestación deses servicios que debería de estar prestando
a Xunta, pero por non falar das residencias podemos poñer outros exemplos que se viron ademais en riba da mesa fai ben pouco tempo coa chegada da COVID, como puide ser a necesidade que tuveron os concellos de levar a cabo as limpiezas, desinfeccións de centros escolares, entre outras cuestións durante a pandemia. Por non falar da cofinanciación que se fai para o SAF dende as diputacións, por non falar do que recaudan a Xunta de Galicia a través do canon da auga e que despois reparte como reparte para quen reparte con eses criterios non obxectivos que a vostedes tanto lles gustan cando gobernan, por non falar do Fondo de Compensación Ambiental no que se queda a Xunta de Galicia co 50% do que recauda e o resto reparte entre concellos gobernados por alcaldes do Partido Popular. Tamén complementan este panorama que lles acabo de describir cun reparto absolutamente falto de transparencia, no que, como xa dixemos, con anterioridade neste pleno, prima a concesión de axudas aos concellos en función da cor política, sin atender a criterios obxectivos, ya que, ademais, nos últimos tempos, o incremento de subvencións que se dá en réxime de concorrencia non competitiva ábrense por vía telemática ás 12 da noite, en apenas uns minutos quedan esgotadas. Pois ben, estas son cuestións que se poñen en riba da mesa e que evidencian o desprezo aos concellos por parte da Xunta de Galicia. Ademais, con toda a crudeza da pandemia, a Xunta de Galicia, con 1.800 millóns de fondos extras percibidos do Estado e da Unión Europea, non transferiu un só euro, non transferiu deses 1.800 millóns un só euro aos concellos, pero sí lles pediu que asumiran o custo de traballos que deberían e competencias que lles son propias á Xunta, desde desinfeccións, controis perimetrais de cuarentena, efectivos da Policía Local, ou xa non nos lembramos, señor Castiñeira, do que aconteceu no verán na Mariña. Ben, pois con todo isto, e simplemente por poñer unha anécdota encima da mesa, o resumo dos orzamentos do 2022 da Xunta de Galicia ven con un pantallazo que a vostedes, os señores do Partido Popular, lles gusta, política útil. Pero a realidade, a triste realidade, é que entre as 10 cousas que a Xunta considera positivas nese orzamento, non figuran, entre as 10 cousas positivas, non figuran os fondos adicados aos concellos. Dígolle máis, con datos do ano 2015, datos oficiais que ofrece a propia Xunta de Galicia, un de cada 5 concellos galegos adicaba máis do 20% do seu orzamento a facer fronte a gastos impropios. Ese ano, o 2015, non había pandemia, estamos alleos a esta situación. Nese ano, os municipios galegos gastaron nese sentido arredor de 242 millóns de euros. Pola contra, o Fondo de Cooperación Municipal da Xunta era de menos da metade, 113 millóns de euros. E fálolles dunha situación afastada da crise do 2008 e afastada da actual pandemia. Por iso consideramos tan importante un reparto de fondos públicos con criterios obxectivos tamén desde a Administración Autonómica que nos compete, que é a Xunta de Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Ben, polo Grupo Popular, ten a palabra don Agustín Bamonde. Moitas gracias, señor presidente. Moi bo día, señoras e señores diputados. Decía a señora Porto que este podía ser un debate interesante. Podía serlo. É unha mágoa que non nos sexa. É unha mágoa que non nos sexa porque a frivolidade con que vostedes plantexan este tema acaba convertindo o debate na línea do esperpento de Valle Inclán. Eu non sei se nunha realidade disparatada ou nun real disparate. É unha mágoa, recorde, señora Porto, aquelo do mío Cid, Dios, que buen vasallo, se houbese un buen señor. Claro que o tema da financiación das administracións locais é un tema trascendental. Estamos de acordo en que é unha das asignaturas pendentes da democracia española.
Alá, polos anos finales dos 80, principios dos 90, xa se plantexaba aquela cuestión de 50% de recursos para o Estado central, 25 comunidades autónomas, 25 concellos. O Estado central e as comunidades autónomas foron resolvendo ese problema. Os concellos aínda andan polo 12, 13 ou 14%. Hai que resolver ese problema, pero hai que resolvelo con seriedade, hai que resolvelo con rigor. Falaba o señor Castro da demagoxia do Partido Popular en relación co plan único. Eu lle digo, vostedes aquí non é que faigan demagoxia, é que convirten a demagoxia en auténtico esperpento. Miren, a iniciativa que traen a debate é absolutamente inconsistente na súa formulación, é disparatada e inviable na realidade e é torticeira na súa argumentación. Plantexan que a Xunta de Galicia elabore un proxecto de lei de financiamento local. Señora Porto, o modelo de Estado cambiou, pero non cambiou tanto. É o que plantexa vostede é descoñecer a estrutura do Estado. No país en que vivimos, en España, correspóndelle á Administración Central e, polo tanto, ao Goberno de Estado fixar o réximen xurídico das administracións locais. De feito, a Lei de Réximen Local, a Lei de Facendas Locales, a de Contratación, os impostos importantes dos concellos, que nos regula é o Estado Central. Polo tanto, tamén lle sigue correspondendo ao Estado Central establecer o modelo de financiación que dote de suficiencia económica ás corporacións locais. Polo tanto, este tema que plantexan parece pretencioso que desde o Pazo de San Marcos queramos resolver un tema tan complicado, complexo e difícil como é o da administración local. Por que non plantexan este tema na FEGAN, na FEN, e resolvelo, lóxicamente, de acordo co Estado Central nunha negociación conxunta? É a única maneira de facelo. Pretender resolver por vía unilateral e de San Marcos este problema se antoxa unha pretensión absurda. Pero é disparatado na súa realización, consecuencia de facer algo que, señora Porto, eso sí que é demagoxia pura, que é establecer as comparacións sobre porcentajes dos presupostos totales das institucións. Vayamos simplemente aos números. Vostedes dicen que a Xunta adique o 20% do seu presuposto a ese plan único. Xa dicen aí que eso representa ni máis ni menos que 2.500 millóns de euros aproximadamente. Señora Porto, si con un reparto igualitario repartimos esos cartos entre as 4 deputacións de Lugo, de Galicia, resultaría que a cada deputación lle corresponderían 600 millóns de euros. Se o presuposto desta Diputación de Lugo é de 100 millóns de euros, vostede estalle pedindo á Xunta unha axuda que permite multiplicar por 6 o presuposto desta institución provincial. Se o traspasamos aos concellos, pois mire, 600 millóns entre 67 concellos dan casi a 10 millóns de euros para cada concello. Evidentemente, sería unha maravilla que eso puidera ser real. A veces a realidade se contempla por exageración. Por que se queda vostede corta, señora Porto, o Partido Socialista? Eu plantexolles algo máis interesante. Pidamos tamén un plan único ao Goberno Central. Sabe o 20% do presuposto do Goberno Central canto representa? 80.000 millóns de euros. Imagínase vostede o que significaría repartir 80.000 millóns de euros na administración local? Miren, os alquimistas da Idade Media botaron séculos buscando a pedra filosofal e vostedes agora, de repente, de un plumazo, resolven todos os problemas de financiamento da administración local. Atopan, efectivamente, esa pedra filosofal. E todos deberíamos de estar aplaudindo coas orellas, poñéndonos en pé e felicitándonos por unha iniciativa tan extraordinaria, incluso preguntándonos por que non se lle ocorreu eso antes a alguén. Falaba vostede, señora Porto, de que nosotros decíamos que a Diputación era unha fábrica de cartos ou tiña que ser, e vostede parece que pretende facer o mismo coa Xunta. Como vai facer frente a Xunta a esa asignación? A min só se me ocurren 3 fórmulas que son absolutamente inviables. Reducir a consignación de outras partidas. E de onde sacamos? De sanidade, de educación, de servicios sociais. Dígame, señora Porto, como rebaixamos o nivel dos servicios. Outra sería transferir aos concellos competencias equivalentes
equivalentes ao importe do diñeiro que se lles transfire. En ese caso, a lo mellor sería peor o remedio que a enfermedade. E a outra fórmula é a que plantexan vostedes, que a Xunta lle dé á máquina de facer cartos, igual que facía Pancho Villa, para pagar o seu exército, é asunto resolucionado. Si esas son as solucións que vostedes nos plantexan, que Dios nos colla confesados. Pero é que, en realidad, vostedes non queren resolver o problema da financiación. Queren tapar as miserias do plan único da Diputación e non sei se pretenden convertir as Diputacións en reinos de taifas con uns presupostos desorbitados e desmesurados que é imposible que na realidad se poda facer. Moitas gracias. Gracias, señor Bamonde. Tengo o turno polo BNG, don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, señor Magonde, e todo isto, estes 6 minutos de intervención, resúmense en que nin de coña teñen pensado repartir de forma obxectiva os fondos da Xunta de Galiza, porque, ao final, é o que dixo, sempre que lle toca a vostede defender aquí unha moción que é moi complicado, é moi complexo, estamos falando de normas moi complexas, evidentemente que é complexo, pero e fala, lévenno vostedes a Fegán e tal, pero é que isto trátase na Fegán hai un acordo para que por todos os grupos de políticos para que se incluya unha lei de regulación da participación nos ingresos galegos. Acordado por todos os grupos por unanimidade. Claro que se trata na FEGAN e na FEN. E vostedes saben, para que empeza aquí a decir o complexo que é e tal, e home, e encima fan mofa de que os concellos poderan estar ben financiados. Mira que chiste, isto sí que sería un chiste. Un país no que os concellos, con toda a carga de competencias que teñen, estuveran ben financiados. E a vostedes eso xeneralle risa. Home, claro, xa vexo que é un chiste eso, pero en verdade, o que están dicindo é que non van facer nunca un plan único alá donde gobernen. E iso sabémolo. E non son capaces nin siquiera de maquillalo, porque simplemente din que é unha proposta irrisoria. O sea, decir que queremos que se repartan parte dos fondos de forma obxectiva, unha parte non moi grande, por certo, e que os concellos deben estar financiados, para vostedes ou é moi complexo ou é un chiste. Pois nós non lle levemos. Nós non lle vemos. E o que vexo que unha vez máis, como quedaba claro no outro debate, deixan de manifesto que vostedes non creen no reparto obxectivo de fondos. Non creen, a vostedes gustalles moito máis. Dícese na proposta de goberno, pero é que ao mellor os cidadanos non son conscientes de como son esas convocatorias da Xunta, que hai que estar un funcionario ás 12 da noite como se fora unha competición de Fórmula 1 a ver se se pon o semáforo en verde e darlle o entro. Esa é a forma que defenden vostedes de repartir fondos. E cando non é así, xa é directamente a dedo. Xa é directamente a dedo. Polo tanto, eu creo que están tendo un pleno pouco afortunado. Gastar 6 minutos para decir que é un problema moi complexo o financiamento local e que a Xunta nin está nin se lle espera no reparto obxectivo de fondos, pois gústame que o digan claramente, pero eu esperaba que o maquillaban cando menos. Polo tanto, esta proposta de goberno é máis que necesaria para cando falamos de reparto de fondos ou cando falamos do plan único das diputacións, quede claro cal é a postura do Partido Popular. E vostede hoxe aquí deixouna moi clariña. Non van facer nada, ningunha lei que conleve a repartir de fondos obxectivos de maneira obxectiva aos fondos da Xunta de Galicia. E moito menos lles preocupa o financiamento local, porque ou se toman a chiste ou simplemente dicen que é moi complicado. Dicen, home, iso habría que miralo en Madrid, como se vostedes non gobernaran nunca en Madrid. E como se a Xunta de Galiza non tuvera nada que ver con os fondos que recibe do Estado e despois como reparten nos concellos. Claro, sempre se poñen de perfil, é que eu non sei onde están. A Xunta de Galiza sin competencias. En Madrid ten competencias cando non goberna o Partido Popular, pero se goberna o Partido Popular, pois tampouco. Home, eu creo que vostede tomaba a coña esta proposta, pero eu creo que o que non é serio o que propoñen aquí. Sempre de perfil, e os problemas que son moi difíciles e os concellos, mentras tanto, sin financiar. Ademais, decía a señora Porto, incluso o señor Castiñeira na outra intervención o recoñeceu, que a única ferramenta que teñen para invertir é o plan único da Diputación, deixando fora a Xunta de Galiza, como se non tuvera que ver na financiación local. Eu creo que non están moi inspirados, e non están, porque é moi difícil defender
a política que non fan. É moi difícil defender a política que non fan, claro. Están a favor do que facemos nós cando gobernamos, polo tanto, cóstalles. Entón, eu creo que deben deixar de escudarse, que son problemas moi difíciles para decir a realidade. Non é a nosa política repartir os fondos de maneira obxectiva. Díganno así, claramente, porque non o é. E se dicen así, pois xa, evidentemente, clarificaríamos este debate, que é o que hai detrás, da súa postura nesta proposta. Grazas, señor presidente. Moitas gracias. Señor Castro, segundo turno para doña Pilar García Porto. Sen dúbida ninguna, si a capacidade de xestión do Partido Popular na Xunta fora directamente proporcional á capacidade retórica do señor Agustín, nos iría moitísimo mellor a todos os galegos e galegas. Pero, miren, a verdade é que eu non sei se vostede non leu a proposta na súa totalidade, quixo facer que non a entendía ou simplemente veu a facer un pouco de demagoxia, que é o que ven sendo habitual entre as súas filas, porque o certo é que introducimos a nosa proposta falando do modelo de financiación local, é certo, pero se vostede se vai directamente aos puntos de acordo, que son 3 e ben simples, se atopará no primeiro con que o que propoñemos que se aprobe un plan único para diputacións e concellos, non só para as diputacións, elaborado con criterios de repartos obxectivos similares aos que se utilizan na Deputación de Lugo, pode utilizar a Xunta de Galicia, outros que ao mellor son mellorables os que temos. E tamén lle decimos, neses puntos de acordo, que se garanta o plan único cunha porcentaxe do orzamento da Xunta exactamente igual ao que aporta a Deputación de Lugo. Pero é que, mire, téñeno moitísimo máis fácil na Xunta de Galicia, porque a Deputación de Lugo, igual que o resto de deputacións, ten que detraer eses fondos do seu propio orzamento. Sin embargo, a Xunta de Galicia, mire, máis da metade xa o tiña cos 1.400 millóns de euros que devolveu a Europa. Tiñano moitísimo máis fácil e máis. Se queren empezar vostedes con esas cantidades, incluso nos pode valer. Xa falaremos de aumentar nun futuro. Pero fagan propostas de repartos cando gobernan, igual que cando están na oposición. Sexan serios, déixense de predicar no deserto e practiquen aquilo que predican. Fala vostede de que tería que ser un acordo da FEGAM. Vostede chegou a ler o terceiro punto de acordo, señor Agustín, porque é que no terceiro punto dicímolo claramente, é que hai unha proposta clara e un proxecto clarificador por parte da FEGAM, compartido, como lle acaba de explicar o compañeiro Efrén, que a Xunta de Galicia coñece, pero non respeta, simplemente porque vostedes non respetan a autonomía local. Vostedes desprezan o poder cando non o teñen. E así actúan. Por iso desprezan o goberno desta institución, da Deputación Provincial, porque cando non poseen o poder, vostedes desprecian. E como poseen o poder na Xunta de Galicia, desprecian hasta os seus propios alcaldes. Falaba vostede da fábrica de cartos da Deputación de Lugo. Dende logo que non a temos as fotocopiadoras ata agora, billetes non fotocopian nesta casa. Pero sí me gustaría deixar en riba da mesa ben clariña a proposta que nos distraemos, un plan único pola mesma porcentaxe que poñen as deputacións, en este caso a de Lugo, dende a Xunta de Galicia, para mellorar con repartos obxectivos a financiación local de todos os concellos de Galicia. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Segundo turno, señor Bamonde. Ben, moitas gracias, señor presidente. Empezando polo final, señor Castro, vostede dice que eu votei 6 minutos para dicir que isto era algo complexo, e vostede votou 6 minutos para non dicir absolutamente nada, porque entendo que non se enterou de nada, porque non lle interesa enterarse de nada. Eu non fixen, señora Porto, máis que un recurso retórico, o mismo
que utilizaba Valle Inclán, o Calexón de Gato, cos seus espellos, que é dicir, deformar a realidade para, a través da deformación, ver cal é a realidade auténtica. E a realidade auténtica a vostedes non lles gusta velo, porque calquera nos seus anos suicio se dá conta de que a proposta que fan é unha auténtica astracanada, é unha ocurrencia. Pretender que a Xunta multiplique por 6 os presupuestos das diputacións, por 3, por 4, por 5 os presupostos dos concellos non ten nin pés nin cabeza. E, señora Porto, eu que digo que o plantexen na FEGAN. Pero miren, señor, a Xunta sí que reparte con criterios obxectivos esos recursos. O Fondo de Cooperación Local, que, por certo, estableceu o presidente Núñez Feijóo a partir do ano 2011, é un fondo moito millor que este plan único que vostedes artellan na Diputación, porque é un fondo incondicionado, señor Castro, permite aos concellos dispoñer con libertad dos recursos que recibe. É un fondo establecido con criterios obxectivos fixados de acordo coa FEGAN. É un fondo garantido porque, por lei, ningún concello pode percibir menos do que percibeu no ano 2010. Eu dicíalles que era unha proposta torticeira na formulación. Dicen vostedes que a Xunta obriga aos concellos a asumir competencias. Oiga, señor Oporto, estaráme falando das residencias, centros de día que fixo a Deputación de Lugo, pero pola súa propia iniciativa, aló polo ano 2010. Vostedes quixeron colgarse a medalla, venderon a medalla e venderon esa realización. Cando se deron conta de que non o podían manter, que fixeron pedirlle á Xunta que se faiga cargo delo. Eso é no que nas tabernas de Galicia se lle chama invitou Xan de Romeu e o viño paguei no eu. E mire vostede, falan do COVID, pero que fixeron vostedes co COVID? Dicen que repartiron millóns entre os concellos de Galicia. Oiga, non é verdad. O que fixeron foi cargar o COVID justamente o plan único e de traelo de ese lugar. Recórdenme aquel vello cacique que cando lle dicían que os contrarios andaban comprando os votos a 3 pesetas, lle respondeu, é porque vos preocupades, vosotros falade coa xente, decidelle que vos devolvan as 3 pesetas que lles deron e nosotros pagamosles 5. Vostedes fan o mismo cos concellos, danlles por un lado o que lles quitan por outro. E falan da transparencia, señor Castro, é un criterio obxectivo que xa lle relatou o señor portavoz do Partido Popular, no sentido de que o reparto das subvencións para este ano faiga que o Partido Popular, que ten 32 concellos, reciba únicamente un convenio por 50.000 euros. E miren vostedes, esa historia das subvencións que entran en vigor no mismo momento está copiado do IDAE do Estado Central. Agustín, que rematou o tempo xa fai un pouco, Nada, moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias. Don Efrén. Grazas, señor presidente. Ben, señor Agustín, dice que non me entero de nada. Eu creo que vostede cree que non me entero de nada e por eso nos quere tratar de parvos, dicíndonos que é moito mellor o fondo de é que xa me entra a risa só de dicilo. Moito mellor que o plan único. O fondo de... Home, fale con calquer alcalde, incluso cos seus, porque eso non lle compran. E despois dice, o que se olvida de decir, eu non os interrumpo cando falan. Don Agustín, por favor, non está no uso da palabra. Eu creo que están moi nerviosos, eu non os interrumpo cando falan, pero teñen unha costumbre de interrumpirme que eu non sei, non escuito o que lle vou decir, que só é unha realidade. Fale con calquer alcalde ou alcaldesa desta provincia ou de todo o país e pregúntelle que ferramenta lle é mellor. E tamén se olvida decir que leva 12 anos conxelado, 12 anos conxelado. Creouse e aí se quedou. Home, é que despois van dicindo que non nos enteramos e encima, se vamos a falar de quen se entera, a capacidade lectora ou compresora, non sei, porque dice que eran todos os fondos para a Diputación e dice claramente que para repartir entre Diputacións e todos os concellos. Diputacións e todos os concellos. Dice claramente. Bueno, pois logo faga as contas que fixo, que non as fixo ben. E eu xa sei que lles preocupa poñer o debate sobre o reparto de fondos obxectivo. Preocúpalles porque non están a favor e non é onde queren centrar o debate. E tamén lles preocupa poñer o debate sobre o financiamento local. Claro que é un problema. E preocúpalles e non están a favor nin de solucionalo, nin de poñer freno ao reparto clientelar que fai a Xunta de Galiza con os seus fondos.
Porque vostede, se quere, mira, no plan URBE do 2018, 76 convenios, 75 o Partido Popular. A Consellería de Medio Rural no 2018, 46 convenios, 45 a concellos do Partido Popular. E sin ningunha outra ferramenta que reparta os fondos de forma obxectiva. Polo tanto, danse de fronte contra unha realidade. Vostede quere ridiculizar a proposta, ridiculizarme a min, pero ao final é o que lle decía. Detrás deso, o que esconden é que non están a favor do reparto dos fondos de forma obxectiva. E pareceme moi ben que diga que eso das 12 da noite que copiaron do IDAE. Pois moi ben, copien as ideas boas, que lles vai ir moi ben, copien as ideas boas. Parecelle a vostede que esa é unha fórmula boa de repartir os fondos, sea a Xunta de Galicia ou sea a idade, parecelle. Porque se lle parece, diga, é o que están dicindo. Bueno, pois vostedes están en contra de repartir de forma obxectiva os fondos públicos da Xunta de Galicia, xa está. Quedou claro na súa intervención e queda claro alá onde gobernan. Deixen que nós fagamos a nosa política, que son reparto de fondos públicos de maneira obxectiva. Gracias, don Efrén. E xa para pechar este debate ten un turno de peche dona Pilar García Porto por tempo de un minuto. Ben, vou a tratar de resumir. Mire, señor Agustín, o certo é que a Deputación de Lugo fai residencias porque a Xunta de Galicia non as fai. 12 anos sin abrir unha sola residencia nesta provincia. Esa é a realidade do señor Feijóo. 12 anos. E nós non imos a deixar abandonados nin os veciños nin veciñas desta provincia e moito menos os nosos maiores. As residencias fanse ante o abandono da Xunta de Galicia en servicios sociais que durante 12 anos de goberno de Feijóo nin estivo nin a verdade se lle espera. Mire, o fondo de compensación que vostede lle atribúe como un éxito, o señor Feijóo implantouno por imperativo legal. Senón, dubido moito de que vostedes co que predican tiveran un fondo de compensación. Por imperativo legal o implantou o señor Feijóo. E logo non nos compare a financiación que nos lle propoñemos, porque a Xunta de Galicia recibiu 1.800 millóns de euros de fondos extras da Unión Europea e do Estado, devolveu 1.400, sume, faga a conta e con eso dalle para o plan único que nos lle propoñemos. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Sometemos a votación esta proposta de goberno. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 12 votos en contra. Queda, por lo tanto, aprobada esta proposta de reclamar á Xunta de Galicia a elaboración dun plan único para os concellos e as diputacións. Pasamos ao punto número 17, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar á Xunta de Galicia solucións para bestas e un plan de reindustrialización para a Mariña. Para a primeira iniciativa ten a palabra dona María Loureiro. Bos días a todos e a todas. Gracias, presidente. Non é a primeira vez que falamos neste pleno do desmantelamento industrial da provincia de Lugo e concretamente da comarca da Mariña. Nas últimas décadas fomos testemunhas dos peches de varias empresas da Mariña e actualmente estamos coa grave situación de Vestas, Alcoa e das auxiliares. Este desmantelamento, por un lado, débese á escasez e á ausencia de infraestructuras ou ás deficiencias das mesmas. A comarca da Mariña sempre foi unha gran esquecida da Xunta de Galicia en canto a infraestructuras, entre outras cousas. Non nos vamos a esquecer da oportunidade de ouro que tiñamos cando foi a autovía do Cantábrico, pero sorprendentemente foise cara a Vilalba e novamente quedamos afastados da provincia de Lugo e de toda a Galicia. Pero este tema é froito de outro debate, pero evidentemente é unha realidade. Xunto á escasez, a ausencia de infraestructuras, súmase a falta de previsión da Xunta de Galicia a non ter un plan industrial para a comarca da Mariña. E non o decimos nós, o Grupo Provincial Socialista, que o ten que facer, senón que opón o artigo 30 do Estatuto da Autonomía, que dice é competencia exclusiva do órgano autonómico. Punto número 1, fomento e planificación da actividade económica. Punto número 2, industria. E no punto 7b, plans de actividades ou implantación de novas empresas. E no punto 7c, plans para rexións deprimidas ou en crise.
O pasado outubro, o vicepresidente de Industria e Economía alardeaba de 490 millóns de euros para o seu departamento no 2022. Un orzamento, dixo, para avanzar cara a unha Galicia intelixente e sostible que consolide o tecido industrial. Pois nós lles decimos que se poña a traballar. Con esta moción o que pretendemos é simplemente facer cumplir o que establece o noso Estatuto de Autonomía, garantindo empleo para a Mariña e, máis concretamente, medidas para garantir dunha maneira máis urxente o emprego dos 115 traballadores e traballadoras da fábrica de Vestas que o 31 deste mes, dentro dunhos días, pecha a súa actividade. Aínda que, xa sabemos que no Parlamento de Galicia os seus compañeros votaron en contra de apoiar un plan de industrialización para a Mariña, esperemos que aquí o apoien. O acontecido con Vestas resume ben a falta de sentido de política industrial de Feijóo. Vestas recibiu no 2010 unha subvención de 3,62 millóns de euros ao pouco de chegar o señor Feijóo ao goberno. Pero esta subvención non se executou por completo porque Vestas non foi quen de cumprir as condicións de investimento e emprego ás que se supeditaba a subvención. No 2018, a Xunta rebaixou a subvención a 2,7 millóns que finalmente quedarían reducidos a 1,7 porque a firma só cubriu o 75% dos obxectivos. O vicepresidente económico alardea de que este ano quere mobilizar 300 millóns de euros en axudas ás empresas. E nós nos preguntamos, cos mesmos criterios de irresponsabilidade que o acontecido en Vestas, porque o problema non é de cantidades investidas, é de criterios de concesión, de mecanismos de control e de fórmulas para vencellar as empresas ao territorio. Non se pode permitir que empresas que son productivas e que gañaron moitísimo diñeiro gracias ao traballo dos nosos veciños e veciñas que poidan irse sin ningún tipo de responsabilidade. Compre lembrar que Galicia apenas non capta nin o 1% do investimento estranxeiro en España, cunhas achegas que en 5 anos da pasada década non acadaron nin os 100 millóns de euros anuais. É fácil dicir que só captamos 25 millóns no 2020 polos efectos da pandemia, pero a quen lle botamos a culpa dos 65 millóns captados no 2018 ou dos 57 millóns do 2014? Nos preguntamos, con respecto ao tema de Vestas, cando coñeceu a Xunta a intención da empresa de pechar a planta de Eiveiro? O anuncio foi en setembro. Eu, como alcaldesa do Concello de Eiveiro, entereime o mismo día que se lle informou aos traballadores. Pero aquí temos dúas opcións, que a Xunta coñecera antes esta decisión e non fixo nada, por tanto, é unha actitude de irresponsabilidade, e se non teña coñecemento previo, pareceme unha neglixencia de que o flamante vicepresidente económico non teña unha interlocución especialmente fluida, tan sequera coas empresas que subvenciona. Polo tanto, novamente pedimos neste pleno da Diputación de Lugo que a Xunta cree un plan de reindustrialización da Mariña que recolla accións concretas, orzamentos e calendarios de execucións e medidas urxentes para garantir o emprego dos traballadores e traballadoras de Vestas. De momento, nada máis, presidente. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Loureiro. Posición ahora por parte do Grupo do BNG a cargo de do Efrén Castro. Ben, o certo que é triste contemplar como vivimos nun país que en pleno boom eólico, en parques que xa están construídos e outros moitos proxectos que nos están a bombardear, a noticia sexa que unha planta de aeroxeneradores peche na nosa provincia, peche no noso país. Por lo tanto, está claro que algo non funciona. Creo que as leis e os gobernos non están a facer o que deberían na defensa da clase obreira galega. Por lo tanto, eu creo que o primeiro punto de reflexión é que non estamos a defender os nosos sectores productivos e as leis non están potenciando a defensa do tecido industrial, concretamente na nosa provincia e concretamente na Mariña, que sufriu o golpe de Vestas e está moi vivo o conflito de Alcoa e os dous moi parecidos, como lles decía, neste caso, un país que quere inzar de eólicos e que ten unha factoría que os produce e que vai ir fora, e Alcoa un problema de enerxía, fíxese ben,
nun país que exportamos máis do 50% da enerxía que producimos, temos pendiente dunha solución a milleiros de familias na comarca da Mariña porque non podemos defender os nosos sectores productivos. Por lo tanto, eu creo que tanto o Goberno da Xunta como do Estado algo mal están a facer cando están deixando que a Mariña este a pasar por estes momentos tan duros. Ben, nos, evidentemente, estamos a favor dun plan de reindustrialización e de fixación de postos de emprego na Mariña, porque eu creo que xa perdín a conta das veces que levamos o Parlamento galego. Levamos moitos anos levando e o PP leva moitos anos votando en contra. Levámoslo de varias formas, iniciativas, enmendas aos orzamentos, e o Partido Popular nunca tuvo a ben aprobalo. Como lles decía, falábamos de legislación, tamén hai aquí algo que non se dixo na anterior intervención, e é que se se tuvera derogado a reforma laboral, pois non estaríamos falando deste ERE, porque non estamos falando dunha empresa a perdas, non estamos falando un ERE que lles permite unha legislación laboral que moi lonxe de defender os traballadores só pensa nos beneficios das empresas e beneficia as multinacionais. Por lo tanto, bueno, eu creo que hai que aproveitar estes debates para poñer eses puntos claros no debate de como estamos a defender o noso país e a clase obreira galega. Unha, deixamos que se aproveiten os nosos recursos e os leven para fora sin que eso revista en postos de emprego para o noso país, e temos unha legislación laboral que permite que unha empresa que, ademais, como ben decía a intervención anterior, despois de recibir moitísimos fondos públicos, decida por un criterio meramente empresarial e de maximización de beneficios levar a central fora e deixar na rúa a un montón de familias. Por lo tanto, nós o que queremos é poñer o punto de atención e reclamar, como ben dice esta proposta, a Xunta de Galiza que asuma competencias e que deixe de ir a reunirse e de estar ca pancarta e que faga algo ali nas competencias que ten, pero tamén incluímos nunha emenda que poñemos pois solicitar tamén ao Goberno do Estado nas súas competencias que defenda os postos de traballo na Mariña e por extensión na provincia de Lugo. Por lo tanto, nós si se acepta a emenda que propoñemos, ímola votar a favor, porque, ademais, como lles decía, o plan de reindustrialización da Mariña é algo que o BNG leva levando o Parlamento galego durante moito tempo e que, evidentemente, estamos a favor. E o que chamaría a poñer de atención a todos o que estamos facendo con o país, porque os dous casos que decía ao principio da Mariña, a verdade é que nos deixan moi abaixo na defensa que facemos dos nosos recursos, do noso amor propio e da clase obreira, porque serían dous problemas que en calquer país que se digne e se queira proteger, pois non deberíamos estar falando deles, porque, como lles decía, en pleno boom eólico pechamos unha central que produce aeroxeneradores e un país que produce moita máis enerxía da que consome, ten un problema como o de Alcoa, porque ven a ser un problema de enerxía. Por lo tanto, non defendemos o noso país e o que fai isto é que desindustrialicemos e que vaya a quedar unha comarca como a Mariña moi tocada. Por lo tanto, nos creemos que este plan de reindustrialización é necesario, que hai que cambiar a legislación laboral para empezar a proteger os nosos traballadores e tomarse moi en serio o que está a suceder na Mariña, porque se seguimos así non vai quedar país que defender. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Castro. Primeiro turno para don Javier Castiñeira. Gracias, presidente. Fai 3 meses trouxemos aquí unha declaración institucional a favor dos traballadores de Vestas que aprobamos por unanimidade. Eu quedome con iso. Dentro de poucos días, se non conseguimos arranxalo, os traballadores de Vestas quedaránse sin o seu posto de traballo, principalmente ou únicamente pola falta de boa fe por parte da empresa de Vestas, que ademais de non querer continuar a súa
actividade pois tampouco permite que se poda vender a posibles compradores, que, por certo, foi a Xunta de Galicia o que buscou e aportou alternativas, faltaron as do Goberno do Estado. Pero tamén, si é ben certo, que hai 3 meses presentaron a mesma moción, ou, se non é a mesma, é moi parecida. Non entendemos por que se repite, a non ser que seja unha cuestión de oportunismo político. Tamén é verdade que nesa moción o BNG presentou unha emenda, corríxame se non, en esa emenda sumaban que non se derogase a reforma electoral. No día de hoxe, o Goberno do Estado ven de contradicilos e non derogar a reforma laboral. O sea que outro engaño máis. Ustedes piden, acéptanlla e despois deixanos aí aparte. Pero tamén é verdade que non hai moitos meses no Parlamento de Galicia se aprobou unha PNL, está aquí, con unha emenda que presentou o Partido Popular e que nós vamos a presentar a mesma ou moi parecida, precisamente pois apelando ao acordo, ao consenso. Foi aprobada por unanimidade. Non me digan que non é certo porque, bueno, se se van ao BOP do 6 de outubro, pois verán, texto aprobado por todos pola unanimidade dos parlamentarios. Nos apelamos a ese consenso nunha situación tan crítica, pero vendo a súa moción, vendo que é unha moción pois oportunista que trata de aproveitarse precisamente desa situación dos propios traballadores, e vendo unha exposición de motivos absolutamente inxusta, falan de desastre de 12 anos de goberno da Xunta de Galicia. Menos mal que foi un desastre porque renovaron varias veces a súa maioría absoluta, mentras vostedes levan perdendo votos 12 anos seguidos. Xa son a terceira forza, o cal estará moi contento o BNG. Pero que ademais falan nesta mesma moción de que das axudas ás empresas, non da Xunta de Galicia. Bueno, nós non vamos a omitir que están pechando empresas en Galicia, evidentemente no resto do Estado, e algunhas desas empresas que levaron axudas como a bestas. Evidentemente, estamos a favor de si poden devolverse ou deben devolverse esas axudas que se devolvan, pero tamén é ben certo que moitas empresas ficaron, e gracias a esas axudas outras moitas tamén se implantaron en Galicia, creando riqueza e creando traballo. Non poden pagar xustos por pecadores. Esa política de axudas está axudando precisamente a implantarse novas empresas en Galicia. Pero volven a facer o de sempre, omiten a situación económica do país. Mire, o Goberno do Estado, bueno, falan das competencias, pero o Goberno do Estado prevía un crecemento para este ano de 6,5 puntos, vanse quedar en 4,5 puntos, equivócanse só 20.000 millóns de euros. Prevían unha suba dos precios do 2,5 e ao final vai ser do 5,6. Hasta decían que íbamos a comprar a enerxía ao mesmo precio que ano 2018 e témola 6 veces máis cara. Vostedes volven a repetir a historia. Son os reis de destruir a economía española e de destruir as empresas. Se o fixeron 2 veces e agora van a facer tamén da mão da extrema izquierda, que é o enemigo número 1 das empresas. A lo donde gobernan, escapan as empresas, non hai máis que vela nos estados que vostedes protexen. Pero como pode ser o PSOE o que pida solución ao desastre que vostedes mesmos están causando? Como lle pode pedir á Xunta de Galicia que solucione os problemas que vostedes están causando coa súa nefasta estrategia enerxética? Xa o dicemos aquí. Esa estrategia enerxética vai subir os precios e vai a colapsar o sistema productivo nacional. Dixémoslo varias veces. Vostede de verdade que dixo que viñeran aquí varias mocións. En todas as mocións repetimos o mismo. Vostedes cerraron Endesa as Pontes, vostedes son os mesmos que piden enerxías renovables, pero se opoñen a que se implanten parques eólicos. O sea, queren todo e non queren nada. Pero é que vostedes son os mesmos que demandan axudas para as empresas que están en dificultades e despois ven o COVID
e son a única diputación de España que non dá axudas directas ao tecido productivo, como pideu o Partido Popular, e como fixeron o resto das diputacións. Vostedes son así, non teñen competencias, son incompetentes, e, bueno, pois, cando queren unha solución, pois, buscan a Xunta de Galicia. Eso é lamentable. Evidentemente, nós non vamos a mezclar esta moción con política, e o que sí queremos é un apoio unánime. En todo caso, se aceptan a nosa emenda como o BNG, pois apoiarémola. Se non a aceptan, pois, bueno, non nos quedará outra que absternos. Gracias. Gracias, presidente. Moitas gracias, señor Castiñeira. Ben, ten agora a palabra outra vez dona María Loureiro. Moitas gracias, presidente. Bueno, se o oportunismo político lle chama a preocuparse por unha fábrica de 115 traballadores que está en Viveiro da pouca estabilidade industrial que temos na comarca da Mariña e concretamente no Concello de Viveiro, que en 3 días pecha a súa actividade, pois se iso lle chama oportunismo político, pois apagámonos, vamos. Eu xa non teño máis nada que decir. Por outro lado, decir, bueno, a emenda do BNG vamos a aceptar. Evidentemente, a do Partido Popular non, porque mezcla, como sempre, para eludir as súas competencias. A única receta económica da Xunta de Galicia, como conseguinte, apoiada polo Grupo Provincial do Partido Popular, é botarlle sempre a culpa ao Goberno Central. Por non ler, non teñen ni leído nin o Estatuto de Autonomía, que no artigo 30, volvo a repetir, fixa competencias en economía e industria. E, por desgracia, a Mariña casi lle compete máis o punto 7c deste artigo que lle dá á Xunta competencias para desenvolver programas de actuacións referidos a comarcas deprimidas ou en crise. E mentras empresas como Siemens Gamesa e Vestas marchan de Ferrolterra e a Mariña, respectivamente, estes mesmos grupos fan apostas multimillonarias no veciño país de Portugal. A historia recente do fracaso da política industrial da Xunta é a historia da incapacidade de aprender do que se fai no outro lado da raia e saber competir cos nosos veciños. E deixar de confundir e distorsionar a realidade. O peche de Vestas non se debe á política de transición ecolóxica do Goberno. O que pasa que o Partido Popular, como sempre, é especialista en estes temas de confundir e ataca os demais para tender unha cortina de fume que agoche a súa incapacidade para xerar investimentos en Galicia, en este caso, na comarca da Mariña. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias, señor Loureiro. Don Efrén, segundo turno. Ben, pois vostede, señor Castiñeira, viñame a dar a razón de que algo mal funciona na nosa legislación cando ten que apelar a boa fe das empresas. Fíxese ben, xa me sona isto tamén do da Alcoa, pero é que as empresas, dense conta, non teñen boa fe. As empresas teñen conta de resultados. E importalles ben pouco o que pase co noso país ou o que pase ca comarca da Mariña, mentras a súa conta de resultados lles vaya ou non lles vaya. Esa é a boa fe das empresas. Polo tanto, se temos unha legislación que deixe o futuro dunha comarca como a Mariña a boa fe das empresas, pois temos unha legislación que non defende a clase traballadora galega. Iso está clarísimo. E despois liábase en que como non van cerrar empresas se estamos en crise e tal. Bueno, eso podía yo comprar, fíxese, en algún outro sector. Pero no sector eólico, en pleno boom do sector eólico, que me diga que é explicable que peche por a crise, home, reviso os seus argumentos. Eu creo que non é explicable. No sector eólico non están en crise. Encima, se fóramos comprar o argumento da crise e faláramos dos carburantes e todo eso, mire, van facer un montón de parques en Galiza. Trasladalos de donde sea, ben sea de Portugal ou de donde fagan, vai encarecer esos aerogeneradores. Por lo tanto, o problema é outro e non unha crise que non afecta concretamente ás empresas do sector eólico. E despois, home, eu tamén dice que referíase a nós como extrema esquerda, non nos molesta, enemigo das empresas. Non sei se somos enemigos das empresas, nós creemos que non, pero que sí que somos amigos dos traballadores. E alá onde se atacan os traballadores e se botan á rúa, pois nós o que queremos
e que defender os postos de traballo. Por lo tanto, aí sentímonos moi cómodos. E como lle volvo a decir, o BNG non é hoxe neste pleno, senón que leva moitos anos pedindo un plan de emprego para a Mariña e de reindustrialización. Por lo tanto, imos seguir na mesma postura, porque levamos moitas iniciativas no Parlamento galego, moitos compañeiros nosos da Mariña levan anos reclamando eso, e eu creo que é unha proposta xusta e que é unha comarca non é que só o que merezca, é que o necesita. Por lo tanto, eu chamo a reformar a lei laboral, a facer un plan de reindustrialización para a Mariña e rescatar non só a Mariña, sino a provincia de Lugo. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, dona Fren. Señor Castiñeiro, segundo turno. Gracias, presidente. Señora Loureiro, supoño que o Concello de Viveiro axudaríalle a Vestas a que se implantara no seu concello. Non sei se pagou licencia Vestas ou non, pero podía respondernos ahora se o Concello de Viveiro lle vai a pedir a Vestas que devolva todas esas axudas que ben material, ben de calquera outra forma, lle fixo a Vestas, como exixe que o fagan a Xunta de Galicia, a non ser que vostedes, o que decíamos antes, non? Que pidan para os demás o que non fan vostedes. No día de hoxe, os traballadores de Alcoa teñen que decidir o seu futuro. Quedoulles, pois, moi poucas opcións. As opcións que valorábamos aquí todos e que aprobábamos no seu momento eran unha intervención da SEPI. O Goberno do Estado non quixo intervir coa SEPI. Con esa non intervención, pois o que estamos conseguindo é que a opción que lles quede é parar as cubas durante 2 anos, algo o que nos negábamos todos. Pero iso hai que dicilo aquí precisamente para falar da industria da Mariña. Vostedes traen un estatuto electrointensivo que non valeu absolutamente para nada. Nin para ahora, nin para resolver o presente, nin para o futuro. Ningún plan industrial funciona se non é un estatuto electrointensivo que genere unha boa competitividade das nosas empresas e non pase o que está a pasar a día de hoxe. O BNG, o señor Efrén, que agora parece que falta, deuse por aluído cando falamos da extrema esquerda. Falábamos de Podemos. Evidentemente, sí que é certo que teñen bastante parecido, pero neste caso falábamos de Podemos e da súa política económica fracasada en outros estados. As empresas, evidentemente, vanse implantar onde teñan seguridade xurídica, onde lles facilitemos as cousas. E onde hai empresas, hai riqueza. Onde hai riqueza, hai traballo. Iso é así, non é se é primeiro o ovo e despois a galiña. Se non hai empresas, non hai traballo. Evidentemente, temos que facilitarlo, todas as administracións. En este caso, se hai empresas que efectivamente van en contra dos intereses dos galegos, pois evidentemente as administracións debemos traballar para que eso non seña así como está a facer a Xunta de Galicia a día de hoxe, que está propoñendo precisamente unha alternativa de venta a outras empresas que se buscaron, pero, bueno, a mala vontade neste caso de Vestas pois está o impedindo. Quero rematar, igual que empecé, mostrando o noso máximo apoio aos traballadores de Vestas, igual que fixemos nesa declaración institucional que aprobamos unánimemente. Esta moción deixa de ser exactamente a mesma que a que trouxeron hai 3 meses. Gracias. Moitas gracias. Señor Castiñeira, xa para pechar o debate, ten a palabra por un turno dun minuto doña María Loureiro. Gracias, presidente. Mira, esa pregunta que me acaba de facer con respecto á licencia de Vestas, sabes que lle digo? Que lle pregunto ao seu compañeiro, o señor César Ajamariño, que foi máis de 20 anos alcalde do Concello de Viveiro, que igual, se se fixeran ben as cousas, non estaríamos nesta solución, nesta situación. Pregúntalle ao seu compañeiro que lle respostará. O que pretendemos con esta moción, é moi sinxelo, xa o dixemos, claro, é dicir que se busca unha solución para Vestas que dentro de 3 días pecha a súa actividade, que na era de enerxía é renovable non se comprende esta situación,
e que, sobre todo, pois, dunha vez que se faiga un plan de reindustrialización para a comarca da Mariña, porque estamos vendo que cada vez están pechando máis empresas. Entonces, un plan de reindustrialización, unha previsión e que cumplan co Estatuto de Autonomía. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias, señor Loureiro. A verdade é que non podo pasar sin facer algunhas aclaracións do que se dixo aquí entre o señor Bamonde e o señor Castiñeira. E eu vou dicir con espírito navideña, sin duda, pero convén aclarar estas cousas porque son moi serias. Mire, señor Bamonde, eu reconozco que a súa retórica, que usted é un especialista en eso, e, por tanto, é unha ferramenta do seu traballo político, pero a retórica non vai a ningún lado. Pode quedar ben no momento da oratoria que se produce, pero eso non arregla absolutamente nada. E sabe do aprecio que lle teño. Mire, falaba vostede ao principio vos dos convenios, da maravilla que sería que a Xunta, en fin, que fai a Xunta de Galicia, todo o rollo. Mire, a maravilla sería, primeiro, que vostede confundiu os datos, se falaba de 2.000 e pico millóns de euros, cando que vai devolver a Xunta son 1.400, por tanto, non son 600 para as diputacións, son 350, nin son 10 millóns para os concellos, que serían 4,7 millóns para os 313 concellos de Galicia. Por tanto, non se pode mentir permanentemente. Estar instalado na mentira non vai a ningún lado, porque os números non son eses. Eses non son os números. E sabe cal é a maravilla? A maravilla é que sería, que fora unha maravilla, claro, que a Xunta executara eses fondos europeos en vez de devolvelos, porque agora nos temos que poñer colorados ante Europa. Claro, a Xunta lle poden dar o diñeiro que queiran, total vai no devolver, non o vai a executar, e iso é así. Así que non inventen vostedes, fagan ben as contas. E logo, señor Castiñeira, falaba antes vostede dos convenios. Convenio de Suplusa, cando falaba doña Mayra na proposta que traía a plenos. Pero, hombre, a ver, aquilo que se pode demostrar con documentos, con papeles, hai que ter un atrevemento realmente a prova de bomba, como parece que ten vostede. Pero iso non lle dá credibilidade, decir, o que dice non lle dá credibilidade. Porque, mire, os convenios, e pode mirar os informes técnicos que os hai por aí de algún pleno xa, que nos matou foi o Partido Popular. Ou é que vostede, se non a leu, vai a leendo a Lei 40/2015, goberno do señor Rajoy, Partido Popular, que dice que presentaba unha moratoria e dice que todos os convenios non executados e todos os convenios que non teñan data concreta de finalización, todos esos convenios quedarían extinguidos o 2 de outubro de 2020. Iso foi unha norma que sacou o Partido Popular. Non a fixa a Diputación de Lugo nin o Goberno Socialista, foi o PP que matou os convenios. Iso hai que dicirlo á xente e os alcaldes que non queiran entenderlo, pois mira, que se fagan oraquiri. Pero esta é a realidad. Esta é a realidad. E, por tanto, foi unha lei do Partido Popular a que tirou por terra todos esos convenios. E, mire, señor Castiñeira, non se pode xogar cos traballadores das empresas da Mariña. Non se pode xogar. Vostedes, a parte de fotos, que fixeron? Esa pregunta, esa resposta sería moi interesante, non? A parte de fotos, que fixeron? Mire, se en Alcoa ten responsabilidade do Goberno do Estado, que non nos dicimos que non. Fixes que diferencia, non nos dicimos que non. En Vestas, as competencias ten a Xunta. Pero vostedes non dicen que as ten a Xunta. Disimulan, camuflan, en fin, esas cosas, non? E iso non se pode xogar ca xente que ten en risco o seu empleo. Pero a pregunta é, se en Alcoa a competencia é do Estado, por que iba a facer fotos ali o señor Feijóo? E mira que se cansou de ir facer visitas e fotos, e o conselleiro tamén. Se non teñen competencia, a que van ali. Eso sí, a ver se meten o dedo no ollo, sacan rentabilidade política, pero sabendo que non van a facer nada, nin aportar nada para solucionar o problema. Home, esa é unha irresponsabilidade. Irálle moi ben nas urnas. Por certo, a usted vai menos ben que o señor Rajoy e o señor Feijóo. Debíais pedir a fórmula
debíais pedir a fórmula. Así que, xa vexo que usted fastidia, pero a realidade é que é, señor Castiñeira. En todo caso, señor Castiñeira, que non está vostede no uso da palabra, eu escoitei a vostede sin interrumpilo en todo o pleno. Non son alusións, que estou no debate. Por tanto, non hai alusións, estando no debate, nunca hai alusións. Mire, agora en Vestas non vai facer fotos, señor Feijóo. É curioso que non vaya por ali. Que pasa, que son traballadores de segundas os de Vestas ou que pasou aí? Por que non vai agora o señor Feijóo a facer as fotos ali? Que pasa? Tenlle a ler xa as fotos agora ou é que non quere dar a cara diante os traballadores de Vestas? E logo fala vostede de maioría do señor Feijóo. Mire, vou dicir unha cousa. O señor Feijóo pode dar as gracias á pandemia polo retraso das eleccións. E repito, pode dar gracias á pandemia, que se aproveitou dos vascos para colgar as eleccións no mes de xullo. As cousas como son. E iso é así. Pode gustar ou non pode gustar, pero iso é así. E pode dar, por tanto, a fórmula a vostede. E mire, que non autoriza os parques, eu de verdade, xo deixamos aquí un día, incluso está publicado nos medios de comunicación, que quen non autorizaba por temas medioambientales os parques eólicos era a Xunta. E a propia patronal veu a decir que se non se autorizaba os parques eólicos o empleo resinteríase e a economía resinteríase. Iso decía a patronal, non o decíamos nós. Por tanto, era a Xunta, non era o goberno do Estado. Era a Xunta. Así que non veña dicindo que é o goberno do Estado o que fai iso. E vostede chamou-nos o fai un pouquinho incompetentes. Dixo, son ustedes uns incompetentes. Bueno, usted sabrá se é moi competente ou pouco competente, non lle vou dicir nada disso. O que si sei é que cando un non ten argumentos, dedícanse a insultar. É a fórmula, a típica fórmula de sempre. Cando non ten argumentos, insulta. E unha cuestión interesante, señor Castiñeira, xa sei que cando non lle gustan as cousas mira para atrás, eu sempre miro para vostede, e vou dicir unha cousa, mire, eu acabo de ver estes días unhas noticias moi interesantes. Grenalia, parece que lle sona a Grenalia, creo. Sónalle Grenalia, non? Pois agora resulta que Grenalia chegou a un acordo con Alcoa e xa non hai problemas de electricidade en Alcoa. Xa non nos hai. Non hai problema eléctrico. Entón, a pregunta é, ten algo que ver a señora Mato que entrou na porta giratoria saindo da Xunta? Que hai detrás? Eu diría que deixen de xogar vostedes, que deben dar a cara e dar explicacións aos traballadores de Alcoa e aos traballadores de Vestas. E eu non lle vou a decir que vostedes son os incompetentes, pero que son especialistas en non decir a verdade, sí. Mire que non levan dito vostedes que se os gobernos socialistas é igual a paro, ao desempleo. Que gran mentira. A primeira vez que chegou a 19 millóns de afiliados á Seguridade Social neste país foi en xullo de 2007. Mire usted os datos. Xullo de 2007, non gobernaba o Partido Popular. E agora, o maior da historia, con 20 millóns de afiliados á Seguridade Social, é con un goberno socialista. Onde está a historia de desempleo? E, ademais, outra cousa, xa remata, non se preocupen, que vexo que está un pouco inquietos, pero que demais tamén escoitamos cousas, non sabe? E, encima, estas son verdad e o resto é mentira. Aquel milagro que vostedes falaban do goberno de José María Aznar durou mentre durou a venta das empresas públicas. Venderon todo, colocaron os amigos. Así saliu algún despois, que ainda estamos sin resolver nos tribunales o que está detrás. E, claro, cando un ten leiras ou casas ou, fin, e vende, mentras vende, ten que vender, non hai problema económico. Pero cando acaba usted co patrimonio non hai que vender. Que eu sei, por goberno socialista non fixeron ninguna venta dese tipo, como se fixo con Telefónica, o señor Vilalonga, etcétera, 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 etcétera. Bueno, en fin, como ven, o seu milagro económico cae por si solo. E eu creo que hai que ser máis rigurosos cando se dicen aquí cousas, porque estas cousas as escoitan todos os lucenses, ou poden as escoitar todos os lucenses. E non decir a verdade é engañalos. Así que eu creo que non se debe engañar os lucenses.
Bueno, sometemos a votación a moción do Grupo Socialista, punto número 17, que é unha moción para reclamar a Xunta de Galicia solucións para bestas e un plan de reindustrialización para a Mariña. Creo que había unha emenda que aceptaba a señora a señora Loureiro do BNG. Sí, presidente, a do BNG é aceptada E rechazaba do Partido Popular. Foi o que querían entender. Moi ben, entonces incluiríamos no texto as propostas da emenda do BNG e nos acepta a emenda do Grupo Popular. Ben, pois con eso sometemos a votación a iniciativa. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao seguinte punto do día, que é o número 18, é unha moción do BNG sobre a defensa do sector de vacún de carne na provincia de Lugo. Para expoñer a iniciativa ten a palabra doña Mónica Freire. Ben, moitas grazas, señor presidente. Moi bo día a todas e a todos. O sector gandeiro galego supón un 54% da produción final agraria galega, máis de 3 veces en termos do Estado español. Galicia aporta ao redor do 11% da produción de carne de vacún dentro de España. O sector do vacún de carne é un dos sectores máis importantes da nosa produción agraria, tanto en termos económicos absolutos como pola súa incidencia directa e indirecta no territorio. Das 19.000 granxas que existen hoxe en día en Galiza, máis da metade se atopan na provincia de Lugo. Son granxas que, na maioría dos casos, constitúen o sustento de familias enteiras, que contribúen dun xeito directo a manter a poboación no medio rural, a manter o territorio e a xerar emprego e riqueza en toda a provincia. As granxas de vacún de carne galegas, na maioría dos casos, completan o ciclo de cría dos becerros en base a pasto e ao leite das súas nais e dos propios forraxes da granxa, fortificando así a sostibilidade económica, social e tamén ambiental. Esta produción cárnica é a principal actividade económica de moitas comarcas, como as zonas dos Ancares, a Fonsagrada ou Caurel. Dalgunhas, case que podemos decir que é a única, e no caso de desaparecer, viría a acrecentar o problema de abandono e despoboamento do noso rural. Ben, todos estes datos nos levan, ou deberían levar, a entender a importancia do sector do vacún de carne dentro do noso tecido productivo e debería ser motivo suficiente como para plantexalo como un ámbito de traballo fundamental e estratéxico para a supervivencia e futuro do noso rural. A pandemia, que aínda estamos a vivir, non fixo máis que agravar a situación de afogamento que leva padecendo o sector nos últimos anos, debido ao incremento continuo dos custes de produción. Non existen mecanismos reais que eviten que os gandeiros vendan os seus produtos a perdas e tampouco existen ferramentas que fornezan aos produtores dun verdadeiro poder de negociación na cadea agroalimentaria fronte á industria e á distribución. Nada trouxo de novo a modificación da Lei da Calidade Alimentaria no seu paso polo Congreso e polo Senado. No seu aspecto máis necesario para o produtor, nada se clarificou ni modificou. Porque logo dos negativos efectos do confinamento e das restriccións da pandemia, chegaron os tempos das subas desmedidas dos prezos de enerxía eléctrica, dos combustibles, dos concentrados, dos abonos, etc. A lóxica do mercado deberá traer unha suba no prezo final do produto para compensar estes custes de produción á alza. Mais non é así. Aínda ben, os prezos ao produtor baixaron. Galiza ten a competencia exclusiva en materia de agricultura e gandería, así o di o noso Estatuto de Autonomía. A Xunta de Galicia debe e ten que executar esta competencia. Debería e tería que facelo, mais nada se está a mover desde o Goberno galego para que o produtor reciba un prezo xusto consonte as subas dos custes de produción xa citadas. Para suplir o desleixo da Administración competente nesta materia, desde o BNG traemos hoxe aquí un total de 7 propostas que pretenden dar solución á situación tan urxente que está a vivir o sector do vacún de carne galego. Nada máis nesta primeira intervención. Sí, moitas gracias, Mónica. Ben, agora polo Grupo Popular ten a palabra don Jesús Núñez. Gracias, señor presidente. Boas tardes, señoras e señores diputados.
Evidentemente, non podemos negar a importancia que supón para a provincia de Lugo o sector de vacún de carne. Non podemos esquecer que na provincia contamos con preto de 300.000 vacas, o que supón casi unha por habitante, o que nos dá unha idea da magnitude... Don Jesús, un segundiño. Don Jesús, se pode acercar un pouco o micro? Baixe un pouco hacia a boca. Así, gracias. Decía que contamos con preto de 300.000 vacas de producción de carne, o que supón case unha por habitante, que nos dá unha idea da magnitude das cifras nas que nos movemos. Desde logo coincidimos na importancia do sector de vacún de carne por equilibrio territorial na nosa provincia. É fundamental e todos somos conscientes de que contribúe a fixar población, sobre todo nos concellos entre os que se encontra o que eu represento como alcalde, con baixísima población. Somos tamén líderes no referido á produción de carne de vacún de calidade, con indicación xeográfica protexida de tenreira galega e vaca boi. A principal indicación de calidade da carne en España. Parece, pois, que merece a pena promocionar o consumo de carne galega e non o contrario, como adoitan a facer dende o Goberno central. A quen debemos escoitar é aos nosos gandeiros, que son os que están a facer, que é o que se está a facer, desde a Consellería do Medio Rural, para, postos de acordo con eles, chegar a desenrolar as estrategias adoitadas ás súas necesidades. Dende a Xunta de Galicia inizouse un proceso participativo para elaborar a estrategia de dinamización do sector da carne en Galicia, comenzando as reunións con gandeiros, representantes das industrias, cadea de distribución e asociacións e organizacións profesionais agrarias. Para dar comezo a este proceso, do que sairán medidas concretas definidas por todos os participantes para aumentar a cadea de valor. Estos axentes participantes son os que realmente coñecen a situación na que se topa o sector, as súas debilidades e as súas fortalezas. Eles dirán as necesidades que se podan cubrir dende a Xunta de Galicia para poñer en valor, como sempre, a calidade que define os nosos produtos. Evidentemente, o principal é contribuir a manter o lema Galicia é calidade alimentaria. Non cabe dúbida de que a Xunta de Galicia estará sempre vixiante para que se respeten as condicións da cadea de produción, en este caso cárnica, e se cumpra a normativa da Lei de Cadea Alimentaria. Por iso, se está a elaborar a estrategia da carne de vacún da man da Fundación Juana de Vega, coa participación da Administración, así como todos os elos da cadena, produción, transformación e distribución. Dende o sector manifestouse a total desaprobación ante a ínfima sensibilidade mostrada polo Goberno central fronte á situación do sector gandeiro en particular e o primario en xeral no proceso de configuración da Lei da Cadea Alimentaria. As axudas directas levaríanos a unha estrategia que podería costar millóns de euros, axudas que sempre deberían ir financiadas polo Goberno central a través das axudas europeas. En todo caso, sempre deberán ser os gandeiros os que opinen nestes temas. Vostedes creen que o que piden os gandeiros son axudas directas. Porén, eles o que piden é que se recoñeza o seu papel na custodia do territorio, que se recoñeza o carácter sostible e o respeto do benestar animal que teñen nas súas explotacións, das que nos podemos sentir orgullosos en este sentido en Galicia. Evidentemente, habrá que artellar as líneas de subvención necesarias para soster este sistema. O que piden é que se recoñeza o seu papel que teñen para evitar o despoboamento, para evitar o abandono do noso rural e para evitar os incendios forestales. O que piden é claramente que se cumpra a Lei da Cadea Alimentaria e que comecemos pola prohibición da venta a perdas, que en este momento se está producindo desgraciadamente, aínda que é certo que nos últimos meses se rexistran os precios máis caros na venda de carne de vacún, pero que consideramos que siguen sendo insuficientes para cumprir a rentabilidade que deberían de dar as granxas. E a Xunta neste momento ten en marcha diferentes iniciativas para contribuir a manter o sistema. Unha delas é a Lei de Recuperación da Terra Agraria e a xeolocalización de potenciais superficies de terra disponibles, que prácticamente do ano 21 están executados e axudicados na súa totalidade. Tamén contamos coa axuda do Plan de Pastos de Galicia, o que permitirá aos gandeiros e
e gandeiras, contar con unha maior aportación de produto propio para non depender da compra de cereales alleos, o que aumentaría, lóxicamente, o que aumenta os costes na produción. Por parte da Xunta de Galicia fíxose este ano, como se fai en todos os exercicios, un adianto da PAC, en este caso de máis de 160 millóns de euros, e creo que a primeira comunidade de España en facelo é sempre o límite máximo que permite a Comunidade Económica Europea. Estáse subvencionando tamén os seguros agrarios, con unha media do 40% do valor das pólizas. Todas estas son axudas que van encaminhadas, evidentemente, a defender a produción e conseguir que as granxas que tanto axudan ao desenrolo, sobre todo na provincia de Lugo, sigan sendo rendibles e sostibles. Por esta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Gracias, don Jesús. Ben, ten agora a palabra polo Grupo Socialista don Roberto Fernández. Bos días a todas e a todos. Está ben reflexada na moción a situación que están a vivir as gandeiras e gandeiros de vacún de carne desta provincia. E fai un resumo representando cunha visión global os distintos problemas que atinxen os produtores cárnicos das nosas comarcas. Eu resumiría a situación en varios puntos. En primeiro lugar, a necesidade dunha regulación e ordenación territorial que na actualidade é inexistente na maioría dos concellos desta provincia, afectando a eficiencia e a productividade das ganderías. Galicia está, como fai 50 anos, a efectos de ordenación do territorio. Sabemos todos da problemática vinculada ao minifundismo e a influencia que este ten no rendemento dunha empresa agraria. É fácil ver declaracións de titulares de empresas agrarias con 200 ou 300 parcelas que fan inviable a actividade tal e como está plantexada na actualidade. Entendemos, por tanto, que é fundamental abordar este problema con rapidez e con claridade e non podemos ser competitivos neste marco de desorden do territorio. Necesitamos lexislar e aproveitar o que se lexisla. Os propios membros das axencias dependentes da Consellería de Medio Rural asumen que van ser incapaces de xestionar os expedientes que derivan da Lei de Recuperación de Terras ou dos propios Banco de Terras ou Banco de Explotacións que tanto se utilizan e publicitan na teoría, por non mencionar xa as abandonadas concentracións parcelarias. Quédase todo en teoría, son plazos longos, inxustos, que non aportan solucións a un problema vital. E ser lento significa ser pouco eficientes e irresponsables. A nosa proposta é que se invirtan menos fondos en pantalla e máis na realidade, menos museos e máis rural, menos aldeas modelo e máis proxectos productivos que aproveiten e respeten os nosos recursos. Pero as aldeas modelo son o sinxelo, é o sistema máis sinxelo que existe. Facer un espello dunha realidade imposible ou ficticia nunha aldea de algún concello para que o resto miremos como se gastan os fondos dunha forma totalmente inviable. É necesario mollarse e apostar por proxectos con fondo, menos carrocería e máis motor. En canto ao modelo productivo, necesitamos un incentivo dende a Administración Autonómica á produción vinculada á calidade, non á cantidade, totalmente ao revés dos incentivos da última década. Deixáronse olvidadas as instalacións familiares, e non me refiro soamente ao sector da carne. É evidente que a realidade dos últimos anos ten que mudar. A normativa europea e o propio sentido común indica que as instalacións puramente intensivas teñen que mudar o seu sistema de traballo. No sector da carne está demostrada dende sempre a importancia medioambiental e conservadora do medio que este sector aporta. É imprescindible a actividade gandeira dun xeito extensivo para a loita contra o abandono, os incendios e, en consecuencia, contra o despoboamento. Necesítase aplicar fondos a políticas que incentiven a gandería extensiva. Necesítase axilidade administrativa nas diferentes convocatorias. Eu pregúntome estes días que tanto se fala da aprobación no Consello da Xunta da Orde de Axudas de Incorporación ao Agro e dos plans de mellora, cal foi a última convocatoria que se publicou? Cando se resolveu esa convocatoria? O noso conselleiro de Medio Rural olvidouse un ano, pasou do ano 20 ao ano 22. No 21 non se fixo convocatoria ninguna. A xestión é nefasta. Non me extraña que haxa que devolver fondos a Europa. En canto aos prezos de venda,
Hai unha desprotección do sector fronte á venda da súa produción con entregas dos animais descoñecendo cal vai ser o prezo que percibe e un descontrol dos prezos en moitos casos. Estamos de acordo en regular os prezos de venda e de consensuar os mecanismos de establecemento dos mesmos. Na recente aprobación da Lei de Cadea Alimentaria así se establece e, por suposto, que incidimos e reiteramos o seu necesario cumprimento. Na realidade, a ausencia de liñas de transformación compatibles coa produción nas propias gandarías é o día a día e os marxes da venda do produto deben tamén ser analizados. O marxe na fase de transformación é sempre máis significante que o marxe na produción. Por ese motivo, é necesario combinar ambas fases, poder continuar o proceso nos lugares onde se produce e acadar un maior valor engadido do produto aportado pola transformación. A Consellería de Medio Rural é a cuarta consellería en orzamento, 629 millóns de euros. Axencias e centros de investigación dependentes da mesma ten competencias completas neste sector. Solamente falta claridade, acercarse á realidade e a facer políticas que sexan aplicables, que encaixen no sistema productivo de Galicia. E, finalmente, quería mencionar a dependencia total e absoluta dos gandeiros ás axudas percibidas a través de fondos da PAC, posto que os custos de produción subiron e os prezos están estancados. Por suposto que a PAC non pode ser a beneficencia do sector. O sector agropecuario ten recursos suficientes para ser o máis importante da nosa provincia e ten a calidade necesaria para ser o epicentro do resto da economía e dos sectores. Non podemos aspirar a que a PAC sexa o beneficio que reciben os gandeiros e eu propoño que nos centremos nos 4 puntos anteriores que mencionei con anterioridade e neste mesmo. Dende o noso punto de vista, este resumo inclúe a problemática existente nun sector fundamental dende o eido territorial, económico e social e urxe acometer medidas que eliminen estas problemáticas. Moitas gracias. Moitas gracias, don Roberto. Segundo turno para a doña Mónica. Ben, mire, señor Núñez, os gandeiros e as gandeiras o que piden son prezos xustos. Xustos e suficientes para poder vivir dignamente do seu traballo, ni máis ni menos. Fala vostede da estrategia da carne que está a elaborar a Fundación Juana de Vega, non a Consellería, está a elaborar a Fundación Juana de Vega. E está ben que sexa así, as estrategias, os plans estratégicos son necesarios, mas os plans estratégicos, ademais de elaboralos, hai que executalos. E ese é o pequeno matiz onde falla a Consellería de Medio Rural, que se lle esquence en facer prácticas os seus proxectos. Aínda así, decir que os plans estratégicos se plantexan a medio e longo prazo e o que precisa o sector do vacún de carne en Galicia son medidas xa, medidas inmediatas e que sexan dilixentes. Tamén fala vostede da lei de recuperación de terras agrarias. Eu non sei se o sabe, pero se non digo eu, esa lei no ano 2009 xa estaba en tramitación parlamentaria, co que darvos a noraboa porque só tardasteis 12 anos en recuperala. Ben, débese conformar a cadea de valor agroalimentaria de abaixo cara arriba, evitar prácticas desleais na contratación, aumentar os supostos nos que é obrigatorio consignar por escrito as relacións contractuais do sector para gañar seguridade xurídica e ampliar o catálogo de prácticas desleais a evitar. Necesitamos unha Consellería de Medio Rural que participe activamente na súa elaboración, transposición e cumprimento para que sexa o máis efectiva posible e permita reforzar a posición negociadora de todos os chanzos da cadea, de xeito que asegure a efectiva competencia de todos eles. De non existir solucións reais a estas problemáticas, a curto e longo prazo, moitas destas granxas veránse obrigadas a pechar. Propoñemos estas 7 iniciativas para facer fronte á problemática que estamos a vivir no sector de vacún de carne e esperamos o acordo unánime de todas as forzas políticas presentes neste pleno. Moitas gracias. Ahora sí. Digo, moitas gracias, doña Mónica. Segundo turno para don Jesús Núñez. Moitas gracias. Bueno, para ir resumindo, eu creo que o principal obxectivo para o presente e o futuro da produción cárnica pasa pola posta en valor do produto que os gandeiros comercializan. Creo que en isto vamos a estar todos de acordo. Pola contra, a solución que ustedes sempre propoñen é a mesma, basease na inyección de fondos sin demasiado fundamento, que o que van a facer é alterar o equilibrio do sector. Nesta mesma línea,
iniciouse un procedimento participativo por parte da Xunta de Galicia da estrategia de dinamización do sector de carne de Galicia, buscando precisamente o futuro da produción cárnica que aposta en valor do produto. A estrategia da carne leva consigo como principal obxectivo garantir a sostenibilidade do sector en todos os procesos que o engloban. Deste xeito, e tratando de garantir o relevo xeracional, estáse a levar a cabo estrategias precisas baseadas na escoita a todos os axentes implicados, a todos os profesionais realizados con cada proceso de produción. Así, sin perder de vista a formación como motor principal do garante buscado, estáse a impartir cursos de mellora de xestión, relevo de explotación, sempre desde o punto de vista da investigación e da innovación, que é outra das cousas que vostedes propugnan. Eu creo que xa existe normativa que permite dun xeito sinxelo o acceso ás salas de despiece ás pequenas explotacións para a venta directa. Hai unha línea de subvencións que non sei en este momento si continúa aberta, pero que se abre todos os anos para a creación de pequenos matadoiros comarcais. En definitiva, que eu creo que o que debemos de facer todos é, a parte de apoiar a moción, como non podería ser de outra maneira, o que debemos de facer todo, digo, é escoitar o sector. Escoitar e poñernos a disposición deles para no que eles digan todas as partes implicadas na produción de carne, tomar as medidas oportunas que eles nos están reclamando, que ao mellor non son nin siquiera ningunha das que nosotros discutimos. Por iso, o fundamental, volvo a decir, é escoitar o sector. E nós, desde logo, repito tamén, vamos a apoiar esta moción, non vamos facer como fixo o PSOE no caso do sector do lácteo, e a ver se entre todos somos capaces de contribuir a que as cousas melloren para os nosos produtores, que son fundamentales, volvo a repetir, sobre todo nunha provincia tan dispersa, con tan baixo índice de población, para manter a pouca población que nos queda. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Turno para don Roberto Fernández. O noso grupo vai apoiar esta moción tamén, e farémolo polo exposto con anterioridade. E os argumentos mantéñense respecto a outras mocións, señor Núñez. Somos claros, as propostas son claras e os problemas son reais. O que non aceptamos, nin imos permitir, é que se manipule a realidade como se intentou facer ca moción do sector lácteo. As pasadas semanas, os produtores cárnicos manifestáronse para reclamar á Xunta de Galicia unha serie de medidas, moitas delas recollidas tamén nesta moción. Solicitude de axudas directas para compensar o incremento dos prezos do penso, diésel ou electricidade, a convocatoria dunha mesa sectorial, ferramentas para que as granxas podan calcular os custos de produción e aplicalos nos prezos que cobran, para garantir que non se poda cobrar por debaixo dos custos, axudas económicas que cubran ata o 100% dos danos causados pola fauna silvestre e axilidade no seu cobro, e xerar normativa que permita ás granxas a venda directa e a transformación potenciando a comercialización de proximidade. Os produtores cárnicos que reclaman estas medidas son un tercio menos que fai unha década. Eu supoño que algo se estará facendo mal. Esta realidade é aplicable a todas as modalidades agrarias, ao sector lácteo, ao hortofrutícola, ao cárnico e ao medio rural en xeral. E nos sí que escoitamos o sector e compartimos estas demandas e propoñemos as solucións que antes precisei. É triste que unha institución con orzamento 100 veces menor que a Xunta de Galicia, falo desta Deputación Provincial, teña colaboración directa cos gandeiros, coas distintas asociacións de criadores para poñer a disposición do sector os mellores animais xenética e morfolóxicamente seleccionados, que se invirta e se potencien as razas autóctonas con diferentes actividades, que se asocia a produción e ao consumo con programas que se despregan por todo o territorio, que se aposte por un sistema público de recría único en Galicia, e iso todo con 4 calderillas, se comparamos os orzamentos desta Deputación Provincial cos da Xunta de Galicia. O certo é que, repasando a extensa nota oficial de presentación dos orzamentos de medio rural que se pode consultar na páxina web da Xunta, non atopamos ningunha mención de medidas concretas para a produción de vacún de carne. O único que se repite é a palabra móvil. Agora todo vai ser móvil. A oficina agraria vai ser móvil, as entidades bancarias van ser móviles, e ata queren que o médico de Ribeira de Piquín sexa móvil tamén. En fin,
Menos propaganda, máis xestión e compromiso, recursos económicos existen e é obriga de todos xestionalos de acordo coa necesidade. Moitas gracias. Moitas gracias, don Roberto. E xa, para pechar o debate, ten a palabra a doña Mónica por un tempo dun minuto. Ben, a Xunta de Galicia recibiu case 900 millóns de euros da Unión Europea e ao redor dos 300 de cofinanciación nacional do Estado dentro do actual Programa de Desenvolvemento Rural. A Consellería de Medio Rural, que xestiona ou debería xestionar estes fondos europeos agrícolas de desenvolvemento rural, os fondos FEADER, un total de 1.190 millóns de euros, ten nese PDR os mecanismos necesarios para facer fronte a crises como a que está a vivir o vacún de carne galego. Está claro que a Consellería de Medio Rural ou ben non quere, porque ten as ferramentas para facelo e non o fai, ou ben non sabe, por ineptitude dos seus responsables, facer fronte a darlle solución aos problemas do noso sector primario. Sexa cal fora a resposta, non querer ou non saber, as consecuencias son claras e prexudiciais para os nosos gandeiros e gandeiras. Fondos europeos a devolver, un rural agonizando e moitas explotacións a piques de pechar. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mónica. Sometemos a votación esta iniciativa. Votos a favor? Unanimidade. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 19, que é unha moción do BNG sobre a situación dos servizos ferroviarios na provincia de Lugo. Esta iniciativa vai nos expoñer don Efrén Castro. Ten a palabra. Grazas, señor presidente. Bueno, pois, despois de 20 anos de atraso, víamos como por fin chegaba a AVE a Galiza, concretamente a Taboadela, en Ourense, e isto supoñía un cumprimento máis que tardío de algunhas das promesas dos sucesivos gobernos centrais para con Galiza, e o que supuxe unha millora para a conexión con a meseta, pois está a traer algunhas modificacións e perxuicios no servicio interior, que xa é moi deficiente. Polo tanto, nos creemos que hai que traballar aí, hai que tamén recuperar servizos que se perderon con a COVID-19, como pode ser o caso da van Ourense-Santiago ou como a precaria conexión Lugo-Santiago, que ten que ver con este servicio. Desde hai bastantes anos, os gobernos sucesivos de Madrid veñen a baleirar os servizos ferroviarios. Eu creo que calquera que viva en Lugo, nas comarcas de Lugo, ou en Sarria completamente como eu, que temos unha estación e que podería ser o tren un medio de desplazamento que tuveramos como preferente ou como primeira opción, sobre todo cando éramos estudantes, a verdad é que non figura no ideario común das veciñas e veciñas destas comarcas por o deficiente que é. O certo é que eu lembro cando estudaba, ir Sarria a Coruña, que moitos estudiábamos en Coruña ou en Compostela, ir Sarria a Coruña eran 2 horas e 45, e o triste é que durante todos esos anos pouco se reduciu ese tempo de chegada a Coruña ou nada. Polo tanto, claro, eses servicios tan deficientes fan que un medio de comunicación como é o tren, que debería servir para vertebrar o noso país, curiosamente, nos veciños da nosa provincia, non figure como as súas asociacións, porque é moi deficiente. Mire, a chegada do AVE supuxo, creo que, un golpe na conciencia dos veciños da provincia, porque se puxeron de manifesto moitas cousas que eran a realidade, pero como o tren está sempre escondido, non figura no noso día a día, a veces non se falaba deso. Lugo a única cidade do país que non ten conexión directa con Compostela. En pleno século XXI, falta por electrificar as dúas conexións, tanto a Ourense como a Coruña, aínda que, por sorte, isto xa se iniciaron algunhas das obras e esperemos que non sufran retrasos. O servicio que ofrecían a conexión supostamente directa con Compostela, que era por Ourense, fíxense o viaxe, foi suprimido. Ora, para chegar a Compostela, aparte de todo o tempo que leva, hai que facer transbordos.
E a falta de personal e mantemento das vías provoca continuas incidencias. Sen ir máis lonxe, no primeiro semestre de 2021 suprimíronse 43 trens por falta de persoal. Bueno, aquí con este dato vese que hai unha clara falta de inversión no personal. De igual maneira que sufre este aillamento na comunicación vía tren a cidade de Lugo e as comarcas limítrofes, a comarca da Mariña, xusto con a de Ferrol, Terra e Ortegal, padecen as consecuencias do progresivo desmantelamento do FEBE. Eu creo que podemos decir que prácticamente está abandonado. Funciona, pero non as condicións que a verdade é que calquera que poida montar no FEBE é o que fai un viaxe no tempo. Podería pensar que viaxou 100 anos atrás e iso é o que se lles ofrece a esas comarcas. Polo tanto, nos creemos que o tren é un medio fundamental no presente e que deberá ser no futuro para artellar as comunicacións do país. Lugo temos moitas deficiencias en comunicación, case só estamos ben comunicados interiormente con Coruña por autovía e con amenaza de poñer portaxes nun prazo breve. Polo tanto, é algo estratégico para a nosa provincia exixir servicios ferroviarios que nos conecten co resto do país. Por eso, nesta moción, exiximos ao Goberno do Estado español a electrificación completa e urxente da vía Lugo-Ourense e Lugo-Coruña, implantación da conexión directa entre Lugo e Compostela a través do estudio da variante entre Curtis e Ordes, dotación de recursos humanos, especialmente maquinistas, necesarios para garantir o servizo tanto nas conexións ferroviarias desde Lugo e desde Monforte como no antigo FEBE, e ampliación das frecuencias para garantir un servicio de calidade que responda ás necesidades da poboación e fomente o uso de tren como servicio de cercanías fronte ao uso do vehículo particular e instar a Xunta de Galicia a demandar a transferencia das competencias en materia ferroviaria para poder desenvolvermos un tren galego de proximidade e iniciar os traballos e estudios necesarios para a súa planificación e posta en marcha en Galiza. Grazas. Moitas gracias, don Efrén. Polo Grupo Popular ten a palabra don Óscar Poi. Don Óscar. Bos días a todo o mundo e grazas, señor presidente. Sempre leo as propostas dos demais partidos con moita atención. Por exemplo, podemos ver que esta moción foi presentada por rexistro o día 21 de Nadal. Isto ten a súa importancia para o presente debate e voltarei a elo un chisco máis tarde. As mocións do BNG, como esta, sempre chaman a miña atención. Empezo a ler que o PSOE e o PP facémolo todo mal por igual e que o BNG é a solución. E lembrome do discurso da portavoz de Ciudadanos no Concello de Lugo. Señor Poi, un momentiño que nos lle escoitamos. Un momentiño, señor Poi, un momentiño que nos escoitamos. A ver agora. Hola? Sí, agora sí. Vale. Non sei se empezo outra vez, sigo donde deixei... Ao principio escoitámoslo, pero houve un momentiño aí que non. Bueno. En fin, só falta que chegue o día no que escoitemos o señor Castro dicir que o BNG non somos nin de esquerdas nin de dereitas. Pero imos, se me permite, señor presidente, aos acordos. Imos ver se, oxalá, acadamos un acordo unánime. Temos un primeiro punto de exixencias ao Goberno Central. Electrificación completa da vía Lugo-Ourense e Lugo-Coruña. Nada que discutirlle. Implantación directa Lugo-Compostela. Nada que discutirlle. Dotación de recursos humanos para garantir as conexións ferroviarias dende Lugo, Monforte e o FEBE. Nada que discutir. A ampliación das frecuencias para garantir un servizo de calidade que responda ás necesidades da poboación. Nada que discutir. Eu persoalmente voto en falta unha referencia á reposición das liñas suprimidas pola COVID. Supoño que non haberá problema en incluir semellante reclamación a ese Goberno Central que co gallo da investidura tantos momentos de gloria fotográfica lle deu á señora Pontón no seu día. Tras estas reclamacións ao Goberno Central chegamos a un segundo punto, señor presidente, no que xa aparece a Xunta polo medio. Demandar a transferencia das competencias en materia ferroviaria. Nas propostas do BNG sempre aparecen este tipo de cousas por algures. Logo temos que escoitar falar de seriedade, de traballo, de coherencia, pero no BNG con tal de engadir galego a un problema pensan que xa está solucionado. Que a luz vai cara, tarifa eléctrica galega, que o tren en Galicia ten deficiencias e precisa de melloras, tren galego. Falaba o meu compañeiro Agustín da pedra filosofal, e a pedra filosofal do BNG sempre engadir galego, galega aos problemas e xa estaría todo amañado.
que xa denantes das políticas enerxéticas, por chamarlle de algún xeito que fai o bipartito central, a tarifa eléctrica galega fose deficitaria, tivese como resultado o incremento da factura dos veciños e das industrias, é o de menos. E co tren volta o xabaril ao millo, que existe un informe dos técnicos da Consellería de Infraestructuras que di que ese tren galego gustaría máis de 50 millóns de euros o ano. Iso que máis dá? O galeguismo, ademais de non ser identificable con ideoloxías totalitarias e violentas como o comunismo, non consiste en poñer o adxetivo galego aos problemas e pensar que xa están solucionados. Os problemas téñense que valorar para solucionalos, para mellorar as cousas, non para facer demagoxia e populismo. Respostar á pregunta de que é mellor para os galegos é galeguismo. O que mellor lle ven aos galegos, non o que mellor lle ven ao BNG. Van vostedes, señor presidente, a apoiar este segundo punto? Pregúntolle, porque a súa portavoz, a señora Porto, dicía hoxe mesmo que non existía nesta institución unha máquina para imprimir billetes. E logo teñen unha en San Caetano, señor presidente. Verdade que non? E dicía a señora Porto que non presentamos enmendas aos orzamentos do 2022. E, por certo, pode que para iso sería bo cousa presentarnos esas contas denantes de publicalas na prensa, por aquilo de pedir e permitir facer, e non de pedir e impedir facer. Presentouse algunha emenda aos orzamentos da Xunta para incluir estes gastos do tren galego e sinalando onde ten que recortar a Xunta para asumir este sobrecuste que ten que asumir o Goberno Central? Sexamos coherentes, escoitamos nos plenos desta institución. Menos verbas e máis acción, señor PNG. Por que presentan vostedes esta moción se xa saben que acordo foi acadado no Parlamento de Galicia? Ou, polo menos, onde estivemos todos de acordo. Se vostedes mesmos, señores do BNG, saben que Cando presentan esta moción xa sabían o que se debatira no Parlamento de Galicia e o que se aprobara no Parlamento de Galicia. É que vostedes, señores do BNG de Lugo, non escoitan o que din os coroneles do Parlamento de Galicia? Claro que o fan. É que vostedes, señores do BNG, teñen ideas propias distintas das dos coroneles do Parlamento de Galicia? Pois pode que sí, pero seguro que o que non fan é expresalas públicamente, que xa sabemos como pasa no partidos de ultraesquerda cos disidentes. Cal é a explicación logo? Pois como ensina a navalla de Ockham, a máis sinxela soe será correcta. Vostedes tentan acadar un titular na prensa de mañá, tentan acadar máis munición para a súa eterna campaña de intoxicación e a súa necesidade de xerar tensión e bulos. Outra burbulla mediática da que o Grupo Provincial do Partido Popular de Lugo non imos participar. Chegados a este punto, a solución é sinxela. Se o BNG acepta eliminar o punto 2 desta moción, teremos un acordo plenario unánime sobre este tema de importancia para o país. E se non, pois teremos outro burdo intento do bipartito de empregar o seu músculo mediático para xenerar bulos e facer demagoxia. Moitas gracias. Rematou. Gracias. Moi ben, para fixar a posición do Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Bueno, moi boa tarde xa, señor presidente, señoras e señores deputados. Eu pensei que nesta moción o señor Poi iba a falar de servicios ferroviarios, pero creo que fixo ou tratou de facer un resume de todo do que se falou no pleno, menos dos servicios ferroviarios. Pero creo que isto forma parte da estrategia desa especie de síndrome, de cinismo, do que padece o Partido Popular cando ten que falar de infraestructuras ferroviarias, en términos xerais. Un cinismo que temos que desenmascarar porque a nos obriga. E creo que hai que falar con claridade neste tema. Creo que se alguén cumpre as súas promesas neste sentido, fronte ás palabras baleiras do Partido Popular, quedou demostrado con feitos o 22 de decembro que son os gobernos socialistas e concretamente Pedro Sánchez que cumpriu a súa palabra de traer o AVE a Galicia. Iso é algo constatable, algo palpable e algo perfectamente demostrable. A veces tamén caemos nunha especie de síndrome de ansiedade anticipatoria, non? E creo que hai que contextualizar de onde veñen estas cuestións, non? Porque outro día lía abrallado unha nova que publicaba un xornal galego e ali atentamente, non? Porque falaba de o posicionamento férreo do Partido Popular, dos senadores e diputados do Partido Popular a prol dos servizos ferroviarios na provincia de Lugo. Falaba de cónclave dos populares. Home, que eu saiba, o cónclave facíase para elixir o Papa. E vostedes non teñen que elixir. Puideron facer durante 8 anos, elixir, dicirlle ao seu Papa, señor Feijóo,
e o señor Rajoy, que acometera todas esas actuacións e se comprometera cos servizos ferroviarios na provincia de Lugo como se está a facer por parte dos gobernos socialistas, porque isto se traduce ni máis ni menos que en investimentos, ni máis ni menos que en investimentos. E fonte esa aposta clara e contundente de traer o AVE a Galicia, porque vostedes o deberon deixar ali por León, porque son da política aínda do tren a vapor, me parece a min, pois está esa inacción dos gobernos de Mariano Rajoy e desa fantástica ministra de Transportes, que outro día sí se subiu o tren, curiosamente. Miren se teñen vostedes rostro, señor Poi, que outro día se subiu o tren, a pesar dos demoledores informes do Tribunal de Contas que unha e outra vez non nos cansaremos de reiterar. Porque, claro, vostedes ora poden pedir o que queiran, pero se en 8 anos vostedes non fixeron nada, agora temos que meterlle unha quinta ou sexta velocidade para recuperar o tempo que vostedes estuveron sin facer absolutamente nada. E lle falo desos informes, que non o digo eu, que o digo o Tribunal de Contas cuyos membros, pois, moitos deles os nomearon vostedes, que entre o 2014 e o 2017 as obras non avanzaron e se deixaron de executar máis da metade dos investimentos previstos. Dificilmente o AVE iba a chegar a Galicia co seu modelo de xestión. E fronte a ese modelo, todavía queda moito por facer, neso coincidimos co BNG, hai un outro modelo, o modelo dos gobernos socialistas, que impulsan e promoven actuacións encamiñadas a facer realidade esas investimentos nas infraestructuras non só ferroviarias, sino no conxunto das infraestructuras, porque sin eso é imposible avanzar. Vostedes non teñen unha estrutura clara de país nin de como executar esas cuestións. Entonces, bueno, ese síntoma de incapacidade que vostedes manifestan, esa carencia de modelo de país é o seu modelo, o modelo que vostedes levan defendendo durante tanto tempo. E fronte a iso, pois, eu creo que é palpable, como decía, o compromiso do Goberno central, do Goberno socialistas de Sánchez nos orzamentos do ano 2022, así como nas actuacións que xa se fixeron neste ano 2021 que está a punto de rematar. Por qué? Porque Pedro Sánchez fala no BOE. Como acórdanse vostedes cando o señor Feijóo decía que el falaba no DOGA? Pois ora debeu seguir acabando a tinta, porque ora xa non fai tanta mención ao DOGA. Debeuse olvidar ou debeuse esquecer da provincia de Lugo, de dotar a provincia de servizos públicos de calidade, de defender os intereses desta provincia. Se alguén colocou a provincia de Lugo no mapa, foron os gobernos socialistas, que lles quede tremendamente claro. E lle decía como? Pois con preto dun 27% máis de investimento, do que facía o señor Mariano Rajoy, e menos mal que era galego. En Lugo, o investimento en infraestructuras no seu conxunto medrou un 169%. Unha vez clarificados estes extremos, e para ir rematando, convén precisar pois, que a Deputación de Lugo, o seu presidente, ven reclamando, como sempre fixo, que Lugo teña os mesmos servizos ferroviarios que o conxunto de Galicia, claro que sí, como non. Todas as melloras precisas en mobilidade para a provincia, tanto en estradas como en ferrocarril, son irrenunciables, e así o manifestou reiteradamente. É certo que as frecuencias interiores aínda non son as que desexamos, claro que non, pero se vostedes estuveron 8 anos mirando para o aire, non avanzaron, non executaron os orzamentos, pois evidentemente agora temos que empezar ainda por o principio, fíxese, que é electrificar as liñas de Lugo ou Ourense-Monforte. Temos que electrificar todavía as liñas, temos que desdoblar o túnel do Ural, e o estamos facendo, cun investimento de 17 millóns de euros, como lle digo, no BOE, publicado, está licitando a DIF. Quere que lle recorde tamén, se queren, o compromiso que manifestou a secretaria de Estado de Transportes con respecto á liña Lugo-Coruña para facilitar esa vertebración, pois tamén se está facendo unha aposta clara neste sentido. Por iso, hai a necesidade de mellorar, sí, pero non esquezamos cal foi o seu posicionamento e a súa incapacidade durante esos 8 anos que gobernaron. Porque eso non o podemos esquecer e porque agora, a día de hoxe, estamos pagando as consecuencias. É de sentido común que se vostedes en 8 anos non fixeron nada, non nos poden decir que agora arreglemos ou recuperemos ese espazo de tempo que vostedes tan alegremente perderon. Gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Dona Fren, segundo turno. Grazas, señor presidente. Ben, señor Poi, oílo a vostede falar de galeguismo e intentar explicar o que é o galeguismo sería como se eu me puxera aquí a falar da astrofísica, algo que se me queda moi lonxe e moi grande.
Vostede é moi activo nas redes, seguro que xa viu a intervención de Olalla Rodil e xa lle explicou que era o nacionalismo galego, así, basicamente. Polo tanto, sabe que o que defendemos dende o BNG é que as decisións estén pensadas dende o país e non dende o madridcentrismo. Entón, dotar a provincia de Lugo dunhas liñas de tren de cercanías que nos conecten co resto do país é básico para a economía e é algo que todos deberíamos defender. E eu xa sei que vostedes creen que os galegos son menos, porque cando nos propoñemos un tren galego, díceno como se fora unha ocurrencia, como se non fora unha competencia que se pode pedir e como se os vascos non tuveran o Euskotren. Eu xa sei que vostedes se creen peores que os vascos. Nós non nos creemos mellores, pero creémonos iguales que calquera outros. E iso é o que defende o nacionalismo galego. Polo tanto, se non lles gusta, digan. Pero vostedes o que non queren é competencia, son centralistas, nós xa o sabemos. Centralistas disfrazados de galeguismo, eso sí que o que non é galeguismo é poñer Galiza, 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 eso sí que non é galeguismo, eso é propaganda. Pero, polo tanto, para non irnos das mocións, que o señor Poi ten moita costumbre de non entrar ao debate, aquí o que hai é unha realidade, e é que a provincia de Lugo está mal comunicada por todas as vías, e por a de tren, moitísimo menos. Por lo tanto, eu creo que todos os veciños o que queren é ser iguales co resto das provincias deste país. E creo que nós, aquí, nesta Diputación, e en calquer ámbito no que facemos política, deberíamos defender eso. Deberíamos poder ir a Coruña en tren nun tempo razonable, ou estar conectados con Compostela. E incluso, miren, se nos conectan con Coruña, despois a vía do corredor atlántico xa nos conectaría ben con Compostela e con Vigo, aínda deixando aparte unha das... Bueno, e despois xestionar o noso tren e que nós claro que defendemos eso. Eso é ADN do nacionalismo galego, xestionar os nosos medios. Eu non sei que problema lleve a eso. Cando se piden competencias, recíbense fondos. Ou xa non digo o que sería o ideal que é o que fan os vascos. Eles non teñen que pedir, porque recaudan e despois dan o que non gastan. Polo tanto, aquí o que se trata esta moción é defender algo que está na opinión pública da nosa provincia. Eu creo que foi que, como lles decía antes, a chegada do AVE incluso se viu en Lugo, na provincia de Lugo, como un despertar de que non temos conexións de cercanías e, onque teñamos o AVE aí cerquiña, se nos queremos conectar en tren, leva unos máis tempo ir de Lugo a Ourense que de Ourense a Madrid, e iso non é lóxico. Por lo tanto, esta moción que pide unhos servicios de cercanías dignos e propios do ano no que estamos. Gracias, don Efrén. Segundo turno, señor Poi. Ben, señor Rivera, cónclave tamén é o Congreso de xentes que se reúnen para tratar de algún asunto. Tendo en conta que hoxe todos levamos un ordenador no peto, podería traballar algo máis as súas ocurrencias para non deixar á vista as súas carencias culturais, que logo queda vostede limitado a servir de exemplo da sabiduría popular, como cando fala do cinismo, que xa se sabe o que pensa o socialista, o ladrón. Vale, no le podemos pedir a un gobierno socialista que arregle lo que deja de hacer un gobierno del Partido Popular. Eso ha dicho usted y tiene usted toda la razón. No le podemos pedir a un gobierno socialista que arregle nada. Señor Castro, vostede non fai galeguismo, vostede fai demagoxia e populismo. Primeiro de todo, o exemplo moi claro é que vostede ven agora de mezclar unha cousa con outra, como de costume, en lugar de escoitar ou tratar de respostar ao que lle dicen de inicio. O primeiro punto da moción non temos ningún inconvinte con el. Non o temos no Partido Popular da provincia de Lugo, non o temos no Partido Popular de Galicia, como así se amosou xa no Parlamento de Galicia, porque esta moción xa saben vostedes o resultado que teñen, pero vostede non se preocupa do que lle pasa aos lucenses, senón exclusivamente de seguir os dictados que lle chegan de Santiago, que para iso sí que son vostedes bastante centralistas. Realmente, é razoable ter un servizo ferroviario de conexión, por suposto que sí, pero, bueno, iso non é unha cousa que nacese agora da mente de alguén do BNG, Nos levamos, hai moitísima xente que levamos pedindo esas cousas ou pensando que é aceptable ou que é desexable ou que é necesario mesterte unha conexión directa ferroviaria de tren con Lugo e Santiago de Compostela. Iso non o inventaron vostedes. Iso non o inventaron vostedes. Agora, como vamos a conseguir? Como imos conseguir os galegos iso? Facendo caso do que pasa en Euskadi.
Non, teremos que mirar o que está a acontecer en Galicia, as necesidades dos galegos, e quen ten que asumir as competencias nise eido e os gastos nise eido. Porque ese é outro exemplo máis, a súa continua referencia, ese acomplexamento que teñen vostedes cos vascos, os vascos, os vascos. Se escoitase vostede os vascos, e non soamente os de Bildu, tamén os do PNV, que son os que levan moitos anos gobernando ali, xa tería escoitado vostede, e aquí en Lugo mesmo, ao portavoz do PNV no Congreso dos Deputados, lembrar que o cupo vasco non é exactamente eu gasto que me dé a gana e despois devolvo. Tes que xestionar ben. E vostede sabe perfectamente que se de algo adolece un bipartito de esquerdas, sobre todo alguén do BNG, é de xestionar ben. E senón, podemos mirar o que xestionou vostede telefónicamente no Concello de Sarria cando tiña responsabilidades de goberno. En resumo, apoiar o tren, sí. Apoiar estas cousas que teñen vostedes que non teñen ningún interese pos galegos, pero sí para o BNG, o seu discurso. Gracias. Sí, eso tampouco. Moitas gracias, señor Poi. Señor Rivera, segundo turno. Bueno, este humilde indocumentado pensaba que o señor Poi nos ilustraría falando do AVE ou dos servizos ferroviarios, pero vexo que, como fai habitualmente, non fala de nada. Non me extraña, porque o seu partido nada ten feito por isto. Dígolle que con eles o AVE, como moito, chegou a León, e dai non pasou. Pese a quen lle pese, sobre todo o señor Poi e o Partido Popular, hai que decirlles que se o AVE os servizos ferroviarios melloran é con gobernos socialistas, porque nin o señor Feijóo, nin o señor Rajoy, nin a señora Ana Pastor, moito menos a señora Ana Pastor, inda que se subira o tren, no que tamén iban diputados e senadores seus, que hai que ter moito rostro, lle lo digo, moveron un pelo porque esa situación mellorara. Ora é moi fácil criticar, ora é moi fácil propoñer, sobre todo aquelas cousas que vostedes puideron haber feito e non fixeron. Así que doulles a benvida e espero que non cambien de opinión cando teñan e ostenten responsabilidades aló por Madrid, que supoño que algunha vez lles tocará. Espero que, tardando moito polo ben dos galegos e polo ben da xente dos veciños desta provincia, pero volvo a dicirlle que este indocumentado lle vai a refrescar a memoria con dúas cousas, señor Poi. A primeira delas, non sei se o sabe, porque a vostede o teñen para o Twitter, entonces aí pódese decir calquer barbaridade que non ten maior trascendencia, nin maior importancia, nin maior argumentación. Pero os feitos me remito que no ano 2009, no ano 2010, o seu presidente da Xunta, o señor Feijóo, estaba de acordo en impulsar un xestor ferroviario galego, un sistema ferroviario propio. Por si non o sabe, pois mira as hemerotecas ou lea de vez en cando algo máis que non sea do Partido Popular ou esas cuestións, fake news que tanto moven por as redes sociais, e entérese ben de que o seu propio presidente era defensor desto. Sin ir máis lonxe, o pasado 9 de decembro, 10 anos despois, será que a cousa non lle vai ben ou esta cousa xa non funciona, pois decide votar en contra de ter estes servicios ferroviarios. Pero sabe por que vota en contra de ter esta vertebración interior do país o señor Feijóo? Porque non goberna en ningunha das grandes 7 cidades. Ese é o problema, señor Poi. Entérese ben que ese é o problema, señor Feijóo. E como non lle vai, nin lle interesa, pois dice, pa que vamos a vertebrar interiormente se as grandes cidades, algo do que se queixan reiteradamente alcaldes, incluso algunha vez, algún dos seus propios alcaldes, pois para que vamos a vertebrar interiormente o país. E ademais, e remato con isto, outra das perlas do señor Feijóo, que está por aí en todos os periódicos, ata no ABC, estará que chegou a decir a tremenda barbaridade para non querer un xestor ferroviario galego, chegou a decir que se ele era presidente da Xunta, el traería o AVE. Nestos termos exactos. Así que, bueno, este humilde indocumentado, yo volvo a repetir por terceira vez, se despide, lle felicita o ano, e esperemos que todo quede nun catarriño. Moitas gracias. Gracias, don Pablo. Señor Efrén, turno de peche, un minuto. Ben, gracias, señor presidente. Bueno, señor Poi, vostede mesmo dixo, non, xa se nos ocurrira, pero ocurriuselles cando gobernaban, porque se ocurriu cando gobernaban, pois esta moción ao mellor xa non a tiñamos que haber traído, claro, porque aquí por ocurrencias, claro, falan das paternidades, pero vostedes non pasaron polas xuntas incompetencias, polo goberno do Estado, cando pasaron,
foron como uns fantasmas. Home, eu creo que hai que ser serios e todo o mundo sabe que fixo o Partido Popular. E despois falar de xestión. Falar de xestión nun tema como o tren. Dixo o señor Rivera, é que está nas portadas de todos os periódicos os sobrecustes que tuvo cando gestionaba o Partido Popular a obra de traer o AVE a Galiza é que son escandalosos, E agora quere decirnos que os que xestionan ben son os do Partido Popular. Bueno, eu que lle digo é que non nos tome máis o pelo, siga cas súas redes sociales, co seu juliganismo, pero nós aquí vimos a defender unhos servicios ferroviarios dignos para a provincia de Lugo e creo que iso é o que queren escoitar as veciñas e veciños que nos están vendo. Por lo tanto, pido o voto para esta moción. Gracias. Sometemos a votación, por lo tanto, esta iniciativa do Grupo Popular. Sí, señor Castiñeira. Me dice que non o señor Refrén. Por tanto, sometemos a votación tal cual foi presentada. Así que, votos a favor da proposta do BNG. 13. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobada a iniciativa. Pasamos ao punto número 20, que é unha moción do Grupo Popular en apoio ao sector pesqueiro. Ten a palabra para expoñer a iniciativa don Jesús Novo. Bos días a todas e a todos. Que pasemos un bon fin de ano. Parece que con restriccións, pero bueno, a ver, o mellor posible. Bueno, hoxe traemos aquí unha moción da pesca concretamente. Levamos debatindo moitas veces aquí mismo mocións da Mariña pola situación na que se atopa Alcoa e pola situación na que se atopa Vestas. Hoxe, concretamente, trouxemos unha delas. Supoño que a maioría sabemos que na Mariña a pesca move tanto ou máis que estas dúas empresas. Cando digo move, estou-me referindo a empregados que hai nela e incluso a economía. Ahora mesmo na Mariña temos, dende Vicedo hasta Ribadeo, temos un total de 1.700 e pico de empleos directos. Logo, eso, se lle engadimos compradores de peixe cos seus traballadores, transportistas, bueno, pois, se facedelo o cálculo, andaremos moi cerca dos 3.000. E parece que é algo que todos temos olvidados. Todos temos olvidado. Eu creo que temos que miralo seriamente porque estáselle en este momento acercando moitos problemas. Recordade, lembrade que tanto os portos de Burela como de Celeiro están movendo un 20% da pesca de todo Galicia, están movendo un 25% en cuanto a diñeiro. Estánse acercando moitos problemas. Estes problemas, e un dos máis acuciados, son a proposta ou o medo que está tendo, que é certo que neste momento non hai nada encima da mesa, por lo menos que eu coñeza, pero a proposta da suba do gasoil. Por exemplo, entre outras cousas. A suba do gasoil, para que non sepa, infórmolle, concretamente o viernes da semana pasada, gasoil que se fixo nun porto da Mariña foi a 0,54 euros o litro. Sabedes que nosotros na gasolinera e os camións teñeno preto de un 40, un 30 e pico, se vas a unha low cost, ou un 20 se vas a unha low cost, perdón, un 30 e pico, un 40, nunha gasolinera normal. Bueno, pois, solo con eso vos explicarei, así, a grosso modo,
a repercusión que pode ter na pesca na Mariña. Pois mirade, un barco de gran sol, un arrastrero de gran sol, consume ao rededor de 70.000 litros ao mes. 70.000 litros ao mes, que traducidos a euros, vamos a poñer sobre 0,78 que lle incrementarían o precio, pois é fácil de multiplicar. Teño feito por algún sitio, pois mira, 54.600 euros. Podo vos asegurar que ningún barco de gran sol deixa a ningún armador 54.600 euros. É imposible. É inviable. Non quero chegar ao fondo de que por que a subvención do gasoil á pesca, bueno, eu que quero dicir é que se neste momento non hai, non teríamos absolutamente flota, salvo que o peixe valera 10 veces máis que non vale. Despois, se queredes, tamén vos explico por que non vale máis o peixe. A flota de gran sol, o sea, os arrastreros de gran sol, como vos decía, 70.000 litros. Os arrastreros, os pincheiros de gran sol, que son os que hai maioritariamente en Burela e Celeiro, pois saldríalle unha media de 40 e pico mil litros, co cual serían 31.000 euros, que tamén é totalmente inviable traballar con eses sobrecostes. E logo falamos dos barcos de baixura, que son a maioría, pero non por eso os que máis xente emplea. Os barcos de baixura consumen entre vacas do día. Vacos do día son aqueles que se dedican ao arrastre, que vienen todos os días. Barcos de pequenos portes. Este tipo de barcos consumen os pequeniños un promedio de 2.000 litros ao mes, o cual, por 0,78, serían 1.560 euros, que unha gran parte dos meses nos cobra un mariñeiro. No inverno, cando hai malos tempos, non se gana iso. E logo, as vacas do día tamén andarían ao rededor de 30.000 litros, pois serían 20 e tantos mil euros. Iso é unha das razóns. Outro problema que se está xa implantando e por o cual, como sabedes, no Parlamento, día 22, aprobouse, por certo, por unanimidade, ainda que o PSOE presentou unha emenda, non se lle aceptou, pero votou a favor igual, bueno, pois para que de momento esas medidas... Oi, perdón. Gracias. Eu embálome con isto. Non se preocupe. Vale. Moitas gracias. Ben, para fixar a posición do BNG, ten a palabra a doña Mónica Freire. Ahora. Ben, para falar da parte seria da moción en referencia ao punto 2 da mesma, dicir que Galicia, malia as sucesivas normativas da Unión Europea e do Estado español, segue a contar cunha das principais frotas de Europa e a primeira do Estado. Posúe preto de 4.000 barcos de artes menores, dos que máis do 90% son de menos de 12 metros de eslora. Pesca maioritariamente nas rías e, polo tanto, con mareas inferiores a 24 horas. A normativa europea ignora por completo a realidade da frota galega e a súa singularidade, o tamaño dos seus barcos, as zonas onde habitualmente faenan, a duración das mareas, o xeito de faenar e mesmo a operativa da venda do produto. Esta é unha das principais críticas e reivindicacións do sector pesqueiro galego a este regulamento e a outras normativas da Unión Europea, xa que eles levan anos propoñendo que se contemplen outros criterios para esa división: a distancia do caladouro, a duración máxima das mareas, a utilización de artes de pesca sostibles ou un número máximo de tripulantes a bordo. Con todo, o problema central da nosa frota de baixura é o seu sometemento a tax e a cotas nas principais especies das que depende: xarda, xurelo, pescada, raia, abadeixo, sardiña, etc., e que non lle garanten un mínimo para a supervivencia. Hai que lembrar neste punto que o PP votou en contra no Parlamento galego dunha iniciativa do BNG propoñendo excluir a frota artesanal dos tax e das cotas. As medidas deben ir cara a manter a actividade pesqueira artesanal,
pola súa escasa incidencia medioambiental e pola súa grande importancia como xeradora de emprego nas poboacións costeiras das rexións altamente dependentes da pesca, como é o caso de Galiza. A Xunta de Galicia é a que ten as competencias en augas interiores e, polo tanto, pode desenvolver plans de xestión para a frota artesanal que permitan a diversificación da actividade e a xestión dos recursos de xeito responsable e de xeito sostible, ademais de poder destinar axudas para poñer en valor esta actividade. En referencia ao punto 2b, a súa proposta ten que ver ca pretensión da Organización Mundial de Comercio, ca OMC, para aprobar un acordo na vindeira conferencia ministerial, no que se inclúen importantes cambios sobre as reglas que actualmente rexen as axudas que recibe o sector pesqueiro. No Parlamento galego xa se aprobou esta mesma iniciativa 2 veces, primeiro en comisión e despois en pleno, ademais por unanimidade, para demandar ao Goberno do Estado actuar na Unión Europea para que as exencións fiscais ao combustible pesqueiro se manteñan. Iso sí, votamos en falta neste punto que fagan referencia ao anuncio da Comisión Europea do paquete de medidas chamado Fit for 55, que non motivou ningunha iniciativa por parte do PP tampouco no Parlamento. O vindeiro día 30 de decembro, o próximo xoves, teñen ocasión para apoiar a iniciativa do BNG na Comisión da Pesca neste sentido. Nada máis nesta primeira. Moitas gracias. Tengo a palabra polo Grupo Socialista, dona Pilar García Porto. Gracias de novo, señor presidente. Ben, o certo é que nos atopamos ante a clara liña de traballo do Partido Popular, manipulando e utilizando esta institución para desprender unha vez máis de competencias que lle son propias á Xunta e cargarllas á Administración local. Xa o que nos faltaba é que a Deputación de Lugo tamén teña, neste caso, competencias en materia de pesca. Pero, bueno, dito isto, dirémoslles que si colaboramos co sector da pesca, na medida en que é posible, tanto con axudas directas como con accións transversais para promocionar os produtos do mar. E, como sempre, vostedes veñen pedindo máis cartos á Diputación. Xa lle lo dixen antes, hai impresoras, non hai máquinas de facer cartos nesta institución. Pero, posto que falamos dun asunto tan importante, e isto sí o compartimos para o tecido económico desta provincia, sobre todo na Mariña, tamén estaría ben que ese mesmo nivel de exixencia tiveran ante os seus representantes, por exemplo, na Xunta de Galicia, que son os que están gobernando e si teñen competencias en materia de pesca. Poderíanlles exixir, alo menos, o mesmo nivel que veñen exixindo aquí. A min se me ocurren algunhas posibilidades, algunhas delas saliron ao longo xa deste pleno. Poden pedir que nos incorporen a Administración local, concellos e diputacións incluídos, parte deses fondos que veñen de Europa. Entonces, así, poderemos, como lles dixemos ao largo deste pleno, dedicar fondos desta institución a outras cuestións, aínda que non teñamos competencias nelas. Tamén lle poden decir que execute a totalidade dos fondos europeos que veñen e senón que repartan eses 1.400 millóns de euros que teñen que devolver a Europa coa administración local. Tamén lle poden pedir que apoie a reclamación da FEGAM para que o 15% dos fondos de reconstrucción sexa xestionado polos concellos. Miren, o Estatuto de Autonomía é moi claro en moitas cuestións, pero en materia de pesca, perfectamente claro. Eu creo que vostedes deberían de prestarlle un pouco de atención. E miren, eu comparto, como lle dixen fai un momento, don Jesús, a importancia social e económica que ten o sector pesqueiro na provincia, no seu conxunto, pero singularmente, como non pode ser de outro xeito, na Mariña. O que me chama a atención poderosamente é que, sendo este un asunto que comparto con vostede, insisto, de vital importancia para esta provincia, como é posible que non tomen medidas ali onde gobernan? Como é posible que veñan a poñer deberes ali onde non temos competencias para poder exercelos? Como é posible que teñan vostedes representantes no Congreso dos Diputados en Madrid, que teñan representantes no Senado,
que a súa conselleira de Pesca sexa a persoa que acompaña o ministro os Consellos de Europa en representación das comunidades autónomas, porque así foi elexida. Como é posible que gobernen vostedes na Xunta de Galicia e veñan a pedirlle á Diputación de Lugo a que incremente as partidas para colaborar co sector pesqueiro? Sinceramente, eu entendo a necesidade que poden ter vostedes de xustificar aquí a súa presencia. Eu eso podo entendelo. O que non podo entender é a disposición coa que veñen a este pleno en este sentido, porque estou convencida de que vostedes, ningún dos que están aquí, lle levantaron o dedo ao señor Feijóo para decirlle, a reclamarlle, que dote con maiores fondos a Consellería de Pesca, que é a segunda pola cola que menos cartos ten de toda a Xunta de Galicia. Miren, sendo este un asunto de vital importancia, como ustedes están aquí expoñendo, e presentando a Xunta de Galicia un orzamento récord para o ano 2022 con 11.627 millóns de euros, vostede o dixo, don Jesús, temos olvidada, dixo claramente, a pesca evidénciase porque a Xunta de Galicia só lle adica a Consellería do Mar 194 millóns de euros, o 1,67% dos orzamentos, cando a pesca aporta o 2,1% do Produto Interior Bruto, o sea, galego. O sea, que nin siquiera iguala a porcentaxe do que aporta a Galicia, co que prevé no seu orzamento. Eu, sinceramente, yo podo repetir, estamos de acordo en que isto é de vital importancia. O que non podemos compartir é a exigencia que se lle trae a esta institución, a Deputación de Lugo. Queremos que os seus compañeiros, que seguro que teñen un peso político tremendo, e vostedes mesmos tamén, ademais, o reivindican en moitas ocasións, lle poñan deberes a quen ten competencias na materia. Lle digan a Feijóo que incremente as partidas para a Consellería de Pesca e as aportacións para este sector, que son tan necesarias. A nós, como non sei se leron a prensa esta mañá, senón eu xa lle lo podo decir, e tal e como manifestou o noso secretario xeral, que mantivo hoxe unha reunión co sector pesqueiro, nos gustaría traballar man a man e ter unha fronte común para defender diante de Europa os intereses da pesca de Galicia. A ferramenta témola, o que falte a disposición. A ferramenta témola porque temos a Consellería do Mar. A Xunta de Galicia só ten que dispoñer dos fondos porque a súa conselleira xa acompaña o ministro para reclamar en Europa aquelas cuestións que se consideran oportunos. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno. Dona Pilar, segundo turno ahora. Vou empezar... Espere, non lle dei a palabra. Tranquilo. É para que vamos perder o tempo. Tranquilo, non se preocupe, esté tranquilo. Cando dei a palabra, dalle ao botonciño e xa está. Bueno, segundo turno para don Jesús. Veña. Perdemos o tempo aquí, co rápido que darlle o botón. Bueno, dona Pilar, voulle explicar unha cousa. Usted fai un rato chamoulle un compañeiro noso Folgazán, un descalificativo que, cando na tometina que tuvemos nós, dixo que cando se fan descalificativos é que non temos argumentos. Voulle explicar unha cousa. Mire usted, a pesca, como ben sabe, temos a pesca de baixura, que efectivamente de alguma maneira a legisla e regula a Xunta, e temos a pesca de altura que nada que ten que ver ca Xunta. Son pescas que van a caladoiros internacionales, están totalmente reguladas polo Goberno central. Eso explícolle para que se dé conta. Pero se usted quere, vamos á pesca de baixura, que é a que realmente vai sufrir os maiores tropezos. Mire, voulle explicar unha cousa. A Diputación da Coruña, no ano 21, tiña 411.445,56 euros para axudar á pesca. As cofradías e a pesca de baixura, lle estou falando. A Diputación de Pontevedra, 250.000. Aquí non nos pode poñer o exemplo da Dorense, porque mala Dorense iba a ter para axudar a pesca. Mire usted, no plan estratégico de subvencións desta Diputación, no anexo 1, donde mezclan
a gandería, a agricultura coa pesca, pois sepa usted que se contemplan 0 euros para a pesca. Se esta Diputación non ten que colaborar ca pesca, para que o poñen ustedes? Para que o poñen? Non o poñen. Bueno, segundo, antes de que gobernara o goberno que hai ahora mismo, a pesca dábanse as cofradías entre 3 e 5.000 euros. A todas as cofradías, me refiero, Vicedo, Viveiro, Xove non ten, San Ciprián, neste caso Cervo, San Ciprián, Foz, Burela, Barreiros, dábanselle ese diñeiro. Cando gobernou aquí unha presidenta no ano 2015, saben de sobra quen é, déronselle a Federación de Cofradías 19.000 euros, que neste momento son 24. Moi ben. O único que estamos pedindo, e visto a crisis que vai ter o sector, porque se van a dar moitos casos para tela, non precisamente producidos por eles mesmos, senón por externos, pois é aumentarlle ou, como mínimo, manter aqueles 3, 4, 5.000 euros que había de un principio nesta Diputación. Eu non estou falando de nada que non existise xa, simplemente eso. Gracias. Gracias. Jesús, doña Mónica. Ben, imos á parte da chanza, que é ese artigo 1 da súa moción, porque que veñan a pedir que a Deputación incremente o esforzo orzamentario destinado ao fomento de políticas a favor do sector pesqueiro semella a brincadeira do día, a inocentada do día. Semella porque nin temos a competencia sobre o sector pesqueiro nin a potestade xurídica para facelo. Miren, é precisamente a Xunta e o Estado, alén da Unión Europea, que nes teñen as competencias sobre o sector pesqueiro. E tamén é a Xunta a que, a pesares de ter a competencia nos orzamentos aprobados para o ano 2022, non inclúen nada que indique un cambio de tendencia na liña de abandono do sector pesqueiro da provincia e de todo o país. Algúns datos que llevo a dar. Nos últimos 10 anos, o sector pesqueiro galego perdeu máis de 500 embarcacións. A afiliación á Seguridade Social no réxime da pesca e acuicultura caeu preto dun 20% dende o ano 2009. No marisqueo, tiñamos 4.755 permisos de marisqueo a pé no ano 2009 e hoxe temos menos de 3.700. O Plan de Control de Verquidos de Augas de Galicia vén de constatar que no ano 2020 se detectaron 249 vertidos contaminantes ás rías. Nos primeiros 9 meses do ano 2021 xa ían 265. A Consellería do Mar é unha das consellerías que peor execución orzamentaria leva a cabo. A liquidación provisional dos orzamentos do ano 2021 a 30 de setembro indica un grado de execución dun 30,37%, é dicir, faltaba por executar un 70% a 3 meses de rematar o exercicio. Nen sequera nos ámbitos onde teñen as competencias exclusivas son capaces de avanzar. Para mostra, os conflitos que veñen mantendo percebeiros e mexiloeiros nos últimos anos. En canto a aqueles ámbitos nos que non teñen competencias exclusivas, como pode ser o ISM, a formación marítimo pesqueira, conviría lembrarlles que levan 12 anos gobernando e teñen 0 competencias solicitadas e, polo tanto, transferidas. Como conclusión, desde o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, pedimos a retirada deste punto 1 desta moción, porque non ten cabida no marco competencial que corresponde a esta Deputación Provincial de Lugo. Se é así, votaremos a favor e, se non, manterémonos no non. Moitas gracias, doña Mónica. Segundo turno para doña Pilar. Antes de ceñirme nesta moción, dicirlle que eu ao seu compañeiro Folgazán non lle chamei. Dixenlle que votaba de menos a señora Candia, que era máis traballadora, evidentemente. Eu creo que iso percibimos todos, non é ninguna cuestión extraña. El mesmo dixo que sí ca cabeza. Miren, aparte desto, don Jesús, quero que me entenda ben. Vostede deu aquí unhas cifras da Diputación de Coruña e da Diputación de Pontevedra que multiplican por 10 o noso orzamento. Polo tanto, o que a vostede lle parece pouco,
está perfectamente xustificado porque porcentualmente ven significando o mesmo. Se temos en conta o orzamento total co que conta cada unha das administracións. Creo que eso tamén hai que telo en conta, porque de verdade que vostedes veñen unha e outra vez a pedir máis inversión, pero a verdade é que cando teñen que facer os deberes e facer as propostas, que cando se fan as enmendas ao orzamento, non registraron ningunha sola. Podían vir vostedes aquí coa aprobación do orzamento e dicir, miren, poñan máis para isto, máis subvencións para a pesca, quíteno das residencias, quíteno do plan único, quíteno das estradas, pero claro, eso non o queren decir. Pois o traballo serio e riguroso pásalle por aí, o resto son lle brindis ao sol. Dito isto, volvendo o que lles dicía antes, e en relación á posición do noso partido, témolo claro. Mentras se queira ir da man e facer unha fronte común en Europa para defender o sector pesqueiro galego e vostedes teñen ferramentas na man para poder traballar nese sentido, nós tamén dispoñemos a través do noso partido dun ministerio que pode facer esta defensa e ademais hai declaracións na prensa de Valentín González Formoso que hoxe mesmo pola mañá propuxo unha fronte común galega para defender os intereses pesqueiros na Unión Europea, pois estaremos de acordo en apoiar esta proposta. Por eso nos parece axeitado o que acaba de propoñerlles o Bloque Nacionalista Galego de que se retire ese primeiro punto e a decisión é súa. Se estamos dispostos a defender donde toca e con quen toca o sector da pesca, poderán contar co apoio deste grupo. Se o que queren é vir a facer demagoxia a este pleno, non. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Bueno, xa, don Jesús, seu turno de peche. Vale, gracias. Bueno, con respecto a dona Mónica, volvo a decir, vostedes están dicindo que a Diputación non ten competencias. Entón, saquen ustedes, no anexo 1, saquen o que teñen adxudicado na liña 13 a área de pesca. Saquen ustedes de aí, non poñan. A parte deso, como dixen antes, hai 24.000 euros para a Federación de Cofradías. E voulles ler o investimento da Xunta entre gastos de funcionamento e máis axudas. No ano 2021, 3.677.250 euros para as cofradías e para axudas á pesca na provincia de Lugo. Eu falei sempre da provincia de Lugo, non de Galicia. Eu estou na Diputación de Lugo, a mí non me interesan os problemas que hai cos bateeiros, son outro tipo de problemas, non conciernen a isto, e sí que estou de acordo, pero as axudas ao sector, como se vai a topar dentro de pouco, as axudas sí que conciernen. E, desde logo, non quitamos o punto 1. Gracias. Gracias, don Jesús. Bueno, pois, dixo que non aceptaba a retirada do punto ese, non? Moi ben, entón sometémoslo tal como está a votación. Votos a favor? 12 votos. Votos en contra? 3. Queda, por lo tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 21, tamén unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno de España, da Diputación a poñer en valor o castro das Engrovias no Concello de Foz. Esta iniciativa vai nos poñer a todos nós don Javier Castiñeira. Moitas gracias, señor presidente. Quero aproveitar estes minutos que me corresponden para interpelar ao señor Tomé por alusións, que non debe estar moi contento coa intervención dos seus compañeros porque despois ten que matizalos, aínda que seña incluso a posteriori de haberse debatido as propias mocións. Si fala de insultos, pois, bueno, nós non nos vamos a meter en temas personales, señora García. Os complexos que vostede teña, pois debe resolvelos vostede mesma. O que sí, dende logo, si queremos falar de faltas de respeto a que vostede veu a dicir aquí desde a presidencia, non? Na que dixo concretamente que ben deitou o señor Feijóo da pandemia para gañar as eleccións, algo absolutamente mezquino, vindo dun presidente da Diputación de Lugo, cando hai en Galicia máis de 2.755 galegos falecidos pola pandemia. Creo que, dende logo, non son as palabras que desexábamos dun presidente da Diputación de Lugo. Centrándonos no asunto que nos trae, eu invitaría
a ir a San Martiño de Mondoñedo, a visitar esa parroquia focense tan importante non para a historia de Foz, sino para a historia de toda a provincia de Lugo. Ali temos a basílica que é nominada a catedral máis antigua de España, ben de interese cultural e, lóxicamente, pois é unha xoia do románico. A San Martiño acuden prácticamente 27.000 visitantes ver esa basílica e ver tamén o centro de interpretación que se montou aló polo ano 2018 financiado pola Xunta de Galicia. É ben certo que moi cerquiña da Basílica de San Martiño de Mondoñedo en Foz está o Castro das Engrovias, un castro importante, a verdade é que se encontra en moi bo estado. O Concello comprou no seu día, comprou os terreos, non? Ali había plantacións de eucaliptos, comprámoslo, quitámoslle as plantas, as árbores, e tratamos de poñela en valor. Para elo, tamén pedimos a colaboración novamente á Xunta de Galicia para que faga prospeccións arqueolóxicas. Estivo as facendo durante este último mes a cargo do Plan Catedrais de Galicia. Creo que ten a intención de seguir facendo esa posta en valor e creemos que a Diputación de Lugo debe participar, sobre todo neste intento de facer aí un complexo turístico e cultural, posto que está moi cerca. Estamos a falar de que o castro pode ter unha antigüedade de 1900, 2000 anos. A Basílica de San Martiño, aproximadamente outros 1000 anos, están cerquiña, e, dende logo, poderían formar entre os dous un conxunto histórico moi bon, non só para Foz, sino para toda a Mariña. Hai que recordar, e volvo a dicir os datos, que despois das catedrais en Ribadeo e tamén do Fociño do Porco en Ovicedo, quizáis seña un dos sitios máis visitados, San Martiño, con esas 27.000 persoas. Espero que non me digan que non temos tampouco competencias en cultura, non? Xa non porque non sería certo, sino porque, en outros sitios se está axudando con convenios e demais para poñer en valor certos edificios. Xa nos gustaría que houvese máis inversións desas, non? Aquí xa viñamos precisamente para a casona do Incio e sigue estando nese estado, pero é verdadeiramente é necesario que a Diputación de Lugo se implique na posta en valor. O que pedimos neste caso é unha senda peonil, moi sinxela, tería demasiado custe entre a Basílica de San Martiño e o Castro de Lelle. Evidentemente, o Concello debería facer tamén unha aposta por seguir comprando os terreos e fazer unha zona de aparcamiento, pero si é ben certo que esa senda uniría un complexo cultural e turístico de moita importancia e San Martiño, dende logo, sería sendo un punto importante de valor histórico, turístico e cultural para o Concello de Foz. Creemos que é unha actuación que entra dentro desas posibilidades. Chegarían a unha especie de acordo ou que seña co alcalde de Foz para poder financialo, como se fixo con outras actuacións. Dende logo, sería interesante, posto que, repito, a Diputación de Lugo, neste caso, directamente, é a única administración que a día de hoxe aínda non fixo inversións nesa zona, que é unha zona, repito, moi importante para Foz e para toda a Mariña. Moitas gracias, señor Castiñeira. Ten a palabra a doña Maite Ferreiro. Bo día, grazas, señor presidente. A min permítanme empezar esta intervención mostrando o apoio do Grupo Provincial do BNG ao colectivo sanitario que dentro de unha hora máis ou menos se vai a manifestar diante do ULA para queixarse da situación pola que están atravesando
dende hai moito tempo e que se ve pois máis afectada aínda pola situación de pandemia, donde dadas as condicións laborais precarias nas que están a vivir, pois non poden nin coller días, nin poden disfrutar de vacacións. Dar tamén o noso apoio a todo o personal sanitario que está facendo un traballo excepcional con un compromiso de agradecer en todos esos centros de primaria donde están recibindo e intentando atender, facer todo o posible por atender a todas esas persoas que están sufrindo os efectos da pandemia, esas persoas que precisamente e afortunadamente por ser unhos efectos menos graves, pois están nas súas casas moitas veces sin síntomas, pendentes de que un médico ou unha médica lles atenda e lles dé as instruccións a facer, ou mesmo pendentes de resultados de PCRs que poden coincidir as dúas PCRs sin ter ni siquiera o resultado de ningunha delas. Vai, polo tanto, o noso apoio e o noso recoñecemento tamén a ese colexio, a esas familias de Ribadeo que están vivindo situacións tamén de espera desagradable por esas carencias dos servizos públicos sanitarios galegos. Falaban antes aquí de que, bueno, estaba sendo un pleno, a verdad, bastante correcto, hasta que o señor Castiñeira empezou a falar de que non temos competencias nin somos competentes. Bueno, despois xa hai outro deputado que na súa intervención, como solo ser habitual, mostrar esa venegafobia, en concreto hacia o meu compañeiro Efrén, que, bueno, pois xa ten un tono patente, normalmente de faltón, con palabras, pois, despectivas, expresións despectivas, alcumes, en fin. Pero, mire, voulle dicir unha cousa. Eu considero que os do PP sí que son competentes. Teñen competencia e son competentes, porque realmente están facendo a política que queren facer, que é desmantelar, como xa dixen antes, o sector sanitario, os servicios públicos. Hoxe falamos aquí do sector ferroviario, falamos do sector cárnico, falamos do sector da pesca. Realmente, con todos os anos que leva gobernando o Partido Popular, con competencias e con persoas competentes, está claro que se non fixeron algo máis é que non lles deu a gana, porque a súa política e a súa ideoloxía vai por outro lado, vai polo desmantelamento dos sistemas productivos deste país e vai polo desmantelamento dos servizos públicos deste país. Traen hoxe aquí unha proposición que eu valoro moitísimo as intervencións do Partido Popular da capacidade que teñen de defender esas cousas tan indefendibles, que a veces realmente valoro moitísima esa fe cega defender o que é indefendibles porque saben que é mentira o que están dicindo. Pero, mire, hoxe vou aclarar porque hai algunhas cousas que efectivamente coincidimos co que vostede dixo aquí, señor Castiñeira, donde coincidimos perfectamente, por exemplo, na importancia de protexer e dar a coñecer todo o patrimonio cultural de Galicia. Efectivamente, trouxémolo aquí moitas veces, nos pedimos que a Xunta asumira esas competencias con esa competencia que xa ten e coas persoas competentes para que asuman esas competencias para protexer e cuidar o patrimonio. É o que viña a decir, que nos parece curioso que despois de 12 anos de goberno do Partido Popular na Xunta veña aquí pedindo que a Deputación asuma responsabilidades, mirámoslo no punto anterior, que non nos corresponde. É que realmente nos 12 anos que leva o señor Feixóo na Xunta de Galiza tampouco fixo moito, e aso que ten as competencias, ten persoas competentes para protexer ese patrimonio, porque se falamos da Mariña, distintos colectivos que traballan ali en defensa do patrimonio cultural levan demandando esa falta de compromiso de interese para que se eviten e non se destruyan moitos elementos patrimoniais, moitos deles incluso catalogados. Podería facer aquí un relatorio longo de, por exemplo, castros, mámoas, entre outros elementos. Si é certo que o que vostede dice que no ano 2017 o goberno municipal mercou 15.000 metros cuadrados de terreno destinados
a recuperar ese terreno para a veciñanza no entorno do Castro. E fala tamén de que foron un orzamento, unha partida de 90.000 euros procedentes do plan único, ese plan único que vostedes esta mesma mañá tamén criticaban. É unha mágoa que o señor Feixóo non faga ese reparto equitativo entre todos os concellos, como fai o plan único da Deputación. Seguramente, pois, unha parte menos importante sería suficiente para que os concellos puderan facer un traballo exquisito a hora de protexer, cuidar e darlle valor a ese patrimonio en colaboración, lóxicamente, coa Xunta de Galicia. Sigo despois. Moitas gracias. Ben, ten agora a palabra doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. Eu, a verdade, empezar lamentando as palabras do señor Castiñeira, porque, dende logo, o presidente o que fixo foi dicirlle a verdade. Se a iso vostede lle chama mezquindade, pois está claro que vira cara a vostede. O presidente, evidentemente, xa estivo nesa basílica, concretamente nun concerto do Festival Valigai, invitado polo actual alcalde. Facer unha senda peonil para unir a Basílica de San Martiño de Mondoñedo ao Castro das Engrobias. Iso é poñer en valor o Castro. A verdade é que neste caso parece ben sinxelo. O que non sei é porque non os acordaron desta actuación para incluíla nese plan das catedrais 2017-2021, porque quen ten competencia en patrimonio, dende logo, é a Xunta. A min dá a sensación de que vostede pensa que está no pleno do Concello de Foz, pero onde está é no da Diputación. Parece que agora o Partido Popular Provincial pretende arrogarse as competencias do Concello de Foz para determinar as accións que ten que acometer o municipio. Dende logo, eu, como alcaldesa, o que lle propoñería é que leven esta moción ao pleno do Concello de Foz. Entendo que o fixaron no 2019, no sentido de poñer en valor este castro e de asinar un convenio coa Xunta, que esta actuación lles esqueceu, pero presentena de novo a ver que opina toda a corporación, sobre todo o goberno, que é quen ten que tomar as decisións día a día, porque ali están na oposición e aquí tamén. Nós, dende logo, estamos para escoitar e colaborar cos concellos, non para impoñerlles o que teñen que facer. Estamos para respaldar as iniciativas aprobadas polos plenos municipais, non para ver se gañamos noutro campo o que non nos deron nas urnas. A vostede lle consta que o alcalde de Foz, como todos os alcaldes da provincia, teñen abertas as portas desta casa e que todos eles contan cunha achega de fondos estable, predecible e que permite planificar proxectos que se reparte con criterios obxectivos e transparentes en base á poboación e ao territorio. Ese plan único que vostedes piden aquí ampliar, pero que non queren poñer en pé na Xunta, ese plan único que aprobamos hoxe, é mágoa que vostedes non votaran a favor. Estou segura de que se a senda peonil é a solución axeitada, o Pleno Municipal de Foz a vai a respaldar. E se pensa que non o é, pois a rexeitará ou lle pedirá a Patrimonio que asuma as súas competencias para poñer en valor os monumentos e artelle a solución. Porque nesa moción que presentaron no 2019 puideron acordarse de que se fixera ese sendeiro peonil ou que o incluíra a Xunta, que é quen ten as competencias nese convenio que solicitaban que se asinara. E este equipo de goberno, como non podería ser de outro xeito, escoitará o que diga o alcalde de Foz, o que teña aprobado o pleno dese municipio e non o que diga a oposición provincial, porque non é de recibo que vostede, que nin goberna en Foz, nin goberna nesta Diputación, colla o patrimonio como excusa para pretender dicirlle a dúas administracións nas cales están na oposición o que teñen que facer a maior brevidade posible pois un convenio interadministrativo de cooperación. Con toda a cordialidade, xa lle digo que neste tema, como en calquera outro de competencia municipal ou da Diputación, serán os equipos de goberno, tanto do Concello como da Diputación, os que decidan o que é máis oportuno. E, evidentemente, se aprobarán os convenios que estimemos convenientes. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra.
Segundo turno para a señora Castiñeira. Gracias, señor presidente. Si precisamente ven esta moción aquí é porque xa se votou no seu momento, no pleno de Foz. Evidentemente, pois, teño exactamente o mesmo dereito que ten vostede a pedir un polígono industrial para a Chantada, ou que lle regalen as parcelas. Nos, ao contrario, non lle estamos dicindo que non o faga e que non teñen vostede a potestá para facelo sin habelo feito antes polo pleno, nin nada deso. Simplemente entendemos que se é positivo, ímolo apoiar. Ese é o que nós pretendemos deste pleno. E se vostedes volven outra vez ao tema das competencias, se non tenen competencias absolutamente de nada, e lles fastidia que lles digan que non son no competentes, pois a verdade é que, o que venen dicindo durante todos estes últimos anos. Eu sí creo que os meus veciños merecen esa consideración por parte desta Diputación. Vostede sabe que estou cerca deles, non sei se vostede pode dicir exactamente o mesmo, pero eu estou cerca dos veciños, e sobre todo dos veciños de San Martiño, e sei o que queren, e sei que estarían moi contentos de que a Diputación de Lugo se inmiscuise neste asunto e aportase unha pequena parte do que aportaron xa outras administracións. Entre elas, no seu momento, o Goberno do Estado, que puxo 1 millón de euros prácticamente para restaurar a Basílica de San Martiño cun porcento cultural, a Xunta de Galicia, que creou un centro de interpretación de San Martiño, que é un museo estupendo, que está facendo prospeccións no Castro de Lelle, que é un castro importante, non o dice Javier Castiñeira, o dice Mariña Patrimonio, que foi precisamente quen o puxo encima da mesa, e os que nos pediron precisamente que se poña en valor. O primeiro que fixemos foi eso, tratar de rescatalo e evitar que se fixesen máis plantacións e despois intentar poñelo en valor. Como isto xa veu do ano 2019 e vemos que o que vostede fala non son capaces de chegar a un acordo tan simple para o Concello de Foz, evidentemente o traemos aquí, a esta Cámara, pero con todo o valor, co mesmo valor, como se vende un concelleiro do Partido Popular, como se ven de unha alcaldesa do Partido Socialista. Ten exactamente o mesmo valor. Se vostedes teñen vontade, benvido seña. Se non a teñen, dende logo que o lamentaríamos. E, señora Ferreiro, non sei que pensará o señor Fanego, os compañeiros meus da Corporación do BNG, que vostede votase 4 minutos dos 6 dunha moción tan importante para Foz falando de outras cousas. Creo que non se merecen os seus compañeiros o respeto, ou se merecen o respeto que vostede non lles deu na súa primeira intervención. Moitas gracias, señora Castiñeira. Señora Ferreiro, seu turno. Grazas, señor presidente. Señor Castiñeira, deixe xa de enlodar. Os meus compañeiros de Foz, deixeme que eu teño trato estupendo con eles, ainda estuve en contacto con eles esta mañá, e podo asegurar que eles merecense todo e eu dou por todo por eles tamén cando teño que dalo. Precisamente vostede é o que acaba de ocultar aquí, de non dicir, a pesar de ser unha persona moi competente, de que efectivamente este mesmo ano, que está a punto xa de rematar dende a área de patrimonio do Concello, precisamente responsabilidade do señor Fanego, en colaboración coa Xunta de Galicia, coa Dirección Xeral de Patrimonio, limpiou todos os terreos públicos do Concello que había no seu entorno precisamente para facilitar que a Dirección Xeral de Patrimonio non fixera esa cata da que vostede falou antes. Entonces, non veña aquí dicindo nada nin de min nin do meu compañeiro, porque efectivamente desde o Concello de Foz, desde o Goberno de Foz, están colaborando, falando continuamente coa Dirección Xeral de Patrimonio cando ela lle solicita e poñen ao seu servizo todas as ferramentas necesarias para protexer ese patrimonio tan identitario dos galegos e das galegas.
Bueno, eu xa sei que acaban de darlle unha cantidade importante tamén para arranxo de distintas catedrales en toda a provincia de Lugo, cousa que eu tamén me alegro moito, lóxicamente, porque tamén é unha parte do patrimonio. E o señor Feixóo, pois, aparte de facer tamén os convenios cos obispos, co obispado das distintas dióceses, pois, tamén podería facer neste caso na que estamos falando e falan vostedes da comarca da Mariña, dese patrimonio tan importante, pois o mellor tenlle que dicir ao señor Feixóo que intente tamén facer convenios co Concello de Foz para poder poñer en valor todo ese patrimonio e que, como usted ben dice, colectivos diferentes da Mariña están reclamando de que a Xunta efectivamente asuma as súas responsabilidades, as súas competencias e poñan a funcionar todas as persoas que son competentes e que están en distintas administracións. Todo o que vai a dicir ao respecto de outras cuestións non creo que lles interese moito, pois a todas as persoas do Concello de Foz que necesitan que a Xunta se implique na conservación dese patrimonio e non na destrucción de todos os sistemas productivos que están facendo dentro das súas competencias e con todas as súas persoas competentes. Nada máis. Moitas gracias, doña Maite. Turno para doña Mayra. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que para estar cerca dos veciños non entendo como sempre lle deron a espalda, porque nunca tuvo maioría. A que lle fala, no primeiro mandato foi a alcaldesa máis nova de Galicia e no segundo a muller máis votada. Entón, a ver quen é o que está máis cerca dos veciños. Pero, bueno, falando do Castro, se este Castro conta con unha antigüedade, como dice vostede, de 1900 ou 2000 anos, eu que me pregunto é porque vostede, mentres foi alcalde, non fixo estas actuacións que agora pretende que fagan outros mentres vostede está na oposición. Vostede sabe perfectamente que o problema é que a Xunta realmente non ten un deseño claro de como abordar a protección e a posta en valor de cada tipoloxía. Vamos, que non parece haber un plan para protexer os castros ou as fortalezas ou as igrexas. Vai ser caso a caso, sin un plan de conxunto e en función dos intereses políticos que haxa. Constanos que vostede comprou os terreos, efectivamente, sen ningún tipo de investigación arqueolóxica ou cata previa, porque canas están a facer pois é precisamente agora baixo a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, que foi quen licitou o contrato arqueolóxico de limpieza de vegetación, sondaxe arqueolóxica e posta en valor de o Castro. Demostra, de novo, pois eso, que non sabe ben onde está, se é en Foz, se é na Diputación de Lugo ou se é no Parlamento Galego, porque realmente pois é a Xunta a que ten a competencia. A foto que sacou e que sale na prensa, precisamente para anunciar que presentaban esta moción, a verdade é que está moi ben e evidencia unha estrada municipal recentemente arreglada. É curioso ver como se acorda de San Martiño e dos seus veciños cando non goberna, porque vostede, como dicía, foi alcalde durante 8 anos, desde o 2011 hasta o 2019, puido deixar feito o que demanda, que cando foi alcalde, pero, bueno, do que se preocupaba en vez dos seus veciños, pois sabe, é público, que foi pois de colocar ali a súa concelleira de Cultura como guía na Basílica. Así que o que lle pido é que sexa coherente, que non se adique a enredar quen ten competencias en patrimonio é a Xunta, así que se encargue de poñer en valor este ben se efectivamente as catas demostran pois que efectivamente ten a súa importancia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Turno de peche para o señor Caciñeira. Señora Mayra, eu non lle vou a dicir onde ten que vivir, se ten que vivir cos seus veciños de Trabada ou ten que vivir noutro concello. Eu, cando lle falaba de cercanía era precisamente eso, estar cos meus veciños. Pero vostede saberá o que é mellor para si e para os seus veciños. Señora Ferreiro, mire, la Diputación de Lugo e la Diócesis de Lugo invertirán 300.000 euros en conservación del patrimonio. Cada institución aportará 50% del dinero necesario para las obras, 150.000 euros. Vostedes son os que fan pactos cos obispos, pero
A verdade é que vostedes falan e despois se comen as palabras. Simplemente, eu vou aproveitar estes 15 segundos para falar do importante que é esta senda e da colaboración da Diputación de Lugo. Espero que voten a favor, dende logo. Non é unha gran aportación, pero sí que é unha forma de que a Diputación de Lugo se faga partícipe deste proxecto importante, repito, non só para San Martiño, sino para toda a Mariña e tamén para a provincia de Lugo, dentro desas competencias que teñen vostedes en turismo, en cultura, en patrimonio, que tamén as ten a Diputación de Lugo. Gracias, presidente. Gracias, señor Castiñeira. Moi ben. Sometemos a votación a iniciativa do Grupo Popular. Votos a favor. 12 votos. Votos en contra. 13 votos en contra. Queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 22, que é a dación de conta de resolucións da Presidencia do presente mes de decembro sobre a atribución do réxime de dedicación exclusiva e parcial de diputados provinciais. Punto 23, votación de conta do acordo da Xunta de Goberno do 17 de decembro do 21 relativo ao cambio de datas de celebración das sesións correspondentes ao 24 e ao 31 do presente mes, que pasa xustamente o día anterior, 23 e 30 da mesma semana. Punto 24, votación de conta do informe de control financiero da conta 413 do exercicio 2020. Punto 25, dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de novembro de 2021. Punto 26, comunicacións de Presidencia que non hai. E, antes de pasar aos a preguntas, asuntos de urxencia, vamos a plantear a inclusión no orden do día por vía de urxencia de un asunto relativo a unha alegación que se presentou ao orzamento para 2022. Por lo tanto, primeiro sometemos a urxencia a votación e logo, se se aproba, debatimos este asunto. Votos a favor da inclusión por urxencia. Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Moi ben, pois agora pasamos ao seu debate, así que, doña Mayra, expóñanos este punto. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, pois o que traemos aquí é precisamente a votación para a desestimación das alegacións presentadas ao orzamento en base ao informe da intervención, no cal se propón pois a súa desestimación. Estuvo a exposición pública e agora se somete outra vez a aprobación plenaria para así aprobalo de forma definitiva, visto que hai alegacións. Se non houber alegacións, pois xa estaría aprobado de forma definitiva sin a necesidade de volver a sometelo ao Pleno. Por lo tanto, esa é a proposta. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Efrén, non intervén. Señor Castiñeira. Nos vámonos a abster. É unha alegación de un sindicato que foi unhas reclamacións propias de asuntos de persoal. Está informada, evidentemente, pois nos coa presa e demais coa que foi presentada, porque foi presentada no día de onte, creo que a noite, pois nos non podemos máis que absternos. Moitas gracias, señor Castiñeira. Doña Mayra, quere intervir? Sí. Nada, indicar que efectivamente se remitiu onte coa finalidade de evitar o decreto de prórroga do orzamento e que así entre en vigor, dado que pasaran os días de estar na fase de presentación de alegacións, na fase de exposición ao público, que creo recordar que rematou o lunes o sea, ayer mesmo. Vale, moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Non sei se don Javier non quere intervir máis. Bueno, pois entón sometemos a votación este punto, que consiste en desestimar a alegación que presenta o sindicato Uso e aprobar definitivamente o proxecto de orzamento da Diputación de Lugo para o ano 2022. Sometemos a votación. Votos a favor. 13.
Votos en contra? Ninguno. Non hai. Abstencións? 11 porque saliu... Pero, bueno, técnicamente non sei se é abstención. No, porque ya non hai tempo a volver. Bueno, en todo caso, queda aprobado o presuposto definitivamente para o vindeiro ano. Bueno, como non hai asuntos tanto en rogo nin en preguntas, desexáis a todos e a todas vostedes unha boa sea de ano, pero sobre todo unha boa entrada de ano novo. Saúde e levantamos a sesión.